Boa tarde e noite a todas e a todos e benvidos ao pleno ordinario número 8 do 30 de xullo de 2026. Vamos a comezar pola parte dispositiva da orde do día, que é a aprobación da acta anterior número 7 do pleno ordinario do 25 de xuño de 2026. Alguén quer engadir algo sobre a acta? Partido Popular, Partido Socialista, señor Lago Álvarez, Nos, perdón. no, está encendido, Sí. Teño encendido. Escoitas ahora ben, Manolo? Bueno, pois entón, repito, señor Lago Álvarez, algo que dicir sobre a acta? Nada que aportar. Pois pasamos a votar. Votos a favor da acta? Pois abstencións? Queda, verdad, non estaba. Queda aprobada a acta cos votos a favor do Partido Socialista, do BNG e do Partido Popular, coa abstención do concelleiro Martínez Lago e do señor Lago Álvarez. Ben, vamos agora ao segundo punto da orde do día, que é a aprobación da conta xeral do exercicio 2025. Ben dictaminada favorablemente pola Comisión Informativa. Señora González, quere explicarla vostede? Creo que xa vimos o da... Primeiro, antes de nada, quero pedir disculpas polo meu compañero que tuvo que salir de forma urxente a facer un viaxe e non pode asistir. Creo que a conta xeral xa tuvemos ocasión de vela, xa foi publicada e, bueno, estamos no último trámite de aprobación da conta do exercicio 2025 que xa coñecemos todos e que xa debatemos sobre ela. Ben. Partido Popular, conta xeral. Nos pola nosa parte tamén disculpar a Inés que se topaba mal e desde aquí mostrar a nosa solidariedade e apoio a toda a xente que está sufrindo as vagas de lumes tan desastrosas en todo o territorio porque non sabemos ben do que estamos a falar. Ben, sobre a conta xeral, o noso grupo sabe perfectamente que é traer a conta xeral a aprobar o pleno é un trámite necesario de control. Está formada por varios documentos, pero en particular destacamos a liquidación, que como di a compañeira do PSOE, xa se falou en varias ocasións, pero hoxe creo que é necesario destacar 4 cousiñas, nada máis. O primeiro é que únicamente foron capaces de executar o 69% da orzamento de gastos, no que se refire á partida de gastos, sendo maioría absoluta de desgoberno. Tampouco nos ingresos estuveron moi alá, porque o que xestionaron e executaron foi o 76% dos mesmos. No capítulo de gastos, dese 69%, é certo que unha parte importante vaise para gastos de personal, é unha partida que pesa moito, e a outra é chamativo, gastos correntes. Gastos correntes porque aí moitos non teñen consignación presupuestaria e gástase no que se quere. Do resto, é chamativo que neste caso, en o que se refire aos gastos, o capítulo 6 de inversións reais só foron capaces de executar o 30% do orzamento. Isto implica, obviamente, que gastouse moito, pero en inversións e melloras para os veciños, pois ben pouco. Aqueles pos que ian xestionar de maneira máis rápida, máis eficaz, facendo que foran gasto corriente non para obras específicas, donde quedaron non o sabemos. De aí que a cifra de remanente de tesorería que tanto alardean, esa cifra positiva é un puro espellismo. É únicamente fruto da non execución de inversións reais. Polo que moitos veciños quedaron sin cubrir esas necesidades imperiosas que manifestan e se teñen en conta cando se elixen as obras. Que sepan que de 2.196.000 euros executaron apenas 650.000 euros. O gasto sen control, os ingresos sin control, porque na parte de ingresos o capítulo que chama máis atención é o 7, que nas transferencias de capital só foron capaces de xestionar o 15%. De 2.500.000
euros que había de previsións, que se din pronto, realmente chegaron ás arcas municipais 375.000, é dicir, un 15%. Eso sí, as partidas de impostos a por todas, non quedou un veciño sin pagar chao, nas mans de quen estamos. Desa partida de transferencias de capital é posible que con estas cifras este resultado estivera aumentada para poder gastar sin control? Agardamos ansiosos a liquidación do 26, porque con este despropósito de gasto que estamos sufrindo e padecendo xa se verá. Salientamos, polo tanto, que esta falta de inversións reais, salientámolo, porque ahora mismo temos pechado en plena época estival o Paseo de Louro, o Pozo do Cachón, o cruceiro da Praza do Cristo e, como non, a Ponte de Baristo. Deberían de explicar aos veciños por que esta pereza en gastar en inversións reais e tanta manga ancha para as súas prioridades, que polo que se ve non son as mesmas que as da veciñanza. Moitas gracias. Comentou? Sí. Ben, pois vou comezar desmontándolle bulos dos que acaba de soltar vostede agora. Se tivese aumentado a partida de transferencias, a liquidación non sería positiva. Todo o contrario, a liquidación daría negativo. Cunha liquidación que nos dá un remanente positivo de 960.000 euros, a partida de transferencias non estaba exageradamente aumentada. É certo que, si, recollíanse máis transferencias das que se ingresaron. É certo que hai uns gastos que contan como gasto corrente, cos que o Concello lle ten que facer frente, que sabe vostede tamén como a min, que non son competencia nosa, pero temos que asumir por deixadez de outras administracións. E, lóxicamente, nós non imos deixar aos veciños sen os servicios. Fala vostede de obras. O problema do Paseo de Louro non é que este ano non se fixese mantemento. Oxalá fose eso, porque se fose un problema dun ano, o Paseo de Louro a día de hoxe estaba aberto. O problema do Paseo de Louro é un fallo estructural que non se estropea en un ano. Se falásemos de hai 4 tablas podres, collíamos e cambiábamos. Pero o problema non son as 4 tablas podres que pode haber arriba. O problema está en que hoxe pasa unha tabla e rompe mañán, porque a estructura está danada. Porque vostedes, durante os 4 anos que estiveron antes, non miraron para a estructura. Por eso houbo que pechar o Paseo de Louro. É o mismo que pasou ca Ponte de Baristo. O que pasa ca Ponte de Baristo, señora González, igual vostede non o sabe, igual nunca se lle ocurreu ir ali e mirar os baixos da ponte. O ferro, as vigas da ponte, están totalmente comidas polo salitre e polo óxido. E iso non é deste ano. Pois a semana pasada estaba todo ben. Non, a semana O pasada mes non. pasado. Sí, é certo. É certo que o mes pasado eu dixen que a Ponte de Baristo non tiña risco. Esta semana os técnicos dixéronos que sí que a tiña e aconsellaronos pechala. E nós, con responsabilidade, pechámola, que é o que hai que facer. Eu non vou deixar que ninguén caia da ponte. Se vostede é capaz, mentre estivo aquí, de poñer por diante o beneficio económico do turismo, a seguridade da veciñanza, igual corremos risco a veciñanza se están vostedes aquí. Pero vou seguir co tema da conta xeral, que era do que estábamos falando. Fala de que tivamos unha liquidación do 60% dos gastos, pois bastante boa, Vostedes non chegaban ao 50%. Vostedes non chegaban ao 50% de execución do orzamento. E ainda así, sin chegar ao 50% de execución do orzamento, tiñan liquidacións negativas. Di vostede, as transferencias de outras administracións, sí, é verdade, nas transferencias de outras administracións, aí pecamos de non conseguir todo o que deberíamos conseguir, porque hai unha administración que ten a manía de non darlle nada a este Concello. E aí, claro, a liquidación baixa, porque se falamos das transferencias da Xunta e das previsións que había de transferencias das transferencias financeiras da Xunta, pois deixounos bastante abandonados. Se falamos de gastos e falamos do tema de persoal, eu hai un gasto aquí que non me cansarei nunca de dicir que o estamos asumindo os concellos por responsabilidade, pero que nos está deixando abandonados é a Xunta, esa da que vostede tanto presume, que é o gasto do servicio de axuda no fogar. É unha gran parte do orzamento de persoal deste concello, porque hai máis de 30 persoas empregadas no servicio de axuda no fogar, é a Xunta que debe facer a transferencia aos concellos do 100% do custo, non fai nin o 50%.
E todo iso soportámolo os concellos. E todo iso inflúe en que os concellos non poidan gastar no que sí que son as súas competencias e no que sí que é a súa obriga. Aínda así, fala vostede dunhas liquidacións de obras e demais, o gasto que se fixo en obras foi importante, foi moi importante. E tendo en conta as carencias de persoal que houbo no Concello para poder sacar adiante os expedientes. Porque esa é outra. Vostede di que houve un gran gasto en personal, eu tamén o digo, que debería ser máis grande. Pero é que non se lles ocurreu a vostedes neses 4 anos que estiveron aquí pensar en que a xente se xubilaba e que había que repoñela. Porque neses 4 anos que estiveron, quitaron unha OPE. E non repuxeron un solo posto de traballo. Aprobaron unha no 23, pero é que mentres vostedes estiveron traballando aquí, non entrou unha sola persoa a traballar. E nós, no que vai de mandato, xa metemos unhas cantas, con praza fixa. E son todo postos de traballo que fan falta. E non só os postos de traballo da rúa, que son moi necesarios para que o mantemento e a seguridade e a atención ao fogar estén garantidos, sino tamén os postos de traballo administrativos. Porque se queremos quitar adiante as obras, hai que facer todo un papeleo, e con unha persoa retrásase. E vostede sabe tan ben como a min a situación de persoal que deixaron aquí. E aínda así, con todo, eu hai veces que digo, pois moito facemos para o que hai aquí. Porque non é que haxa malos traballadores, que hai uns traballadores cos que quitar o sombreiro, pero hai unha carga de traballo que supera a calquer plantilla, non, a plantilla que temos agora mesmo. Pero é que meter un traballador nunha administración non se fai dun día para outro. E vostedes non fixeron ese traballo de reposición de persoal. Entón din agora, é que non executades máis do 60%. Pois executamos. E durante todo o ano, a vostede o que máis lle mola é que durante todo o ano estiveron dicindo é que estades gastando máis do que tendes, é que ides incumplir o plan, estamos dicindo que estades gastando moito. Nós chegamos aquí e decimos, aínda co que fixemos, hai 960.000 euros de aforro que se poden invertir en cubrir as necesidades dos vecinos. E fala vostede de obras, porque non quer mirar. Fixéronse moitas obras, porque a verdade é que deixaron o Concello nunha situación que vergoña lle tiña que dar. Pero só falan das obras e non falan de todo o demais. Non falan das 60 familias que se benefician do posto do servicio de madrugadores que instalou o Concello nestes últimos 3 anos. É que son 60 familias que 60 rapaces, 40 e pico familias, non? Non son 60 rapaces, non son exactamente 60 familias que se benefician e que puideron quedar a vivir en Muros. E nós temos, porque o bo de vivir nun concello pequeno é que ao final sabes de primeira man quen está utilizando o servicio. E sabemos que hai familias que se puideron permitir vivir a Muros gracias ao servicio de madrugadores. Iso por usted. Señora González, eu non sei cal era a súa situación familiar, nin me quero meter neso, pero asegúrolle que a día de hoxe a maior parte das familias teñen que traballar na EPAI. E non todo o mundo pode entrar a traballar ás 10 da mañá. Entón a conciliación dos colexios é complicada e non todo o mundo ten avós ou tíos ou demais dos que tirar. E o servicio de madrugadores estálle dando amparo a todas esas familias. Se non fose necesario, non había a demanda que hai, porque incluso no Colexio Ramón de Artaza, que o que ten o horario máis ampliado, porque comezan antes, e con todo co tema do comedor, acaban máis tarde, incluso no Ramón de Artaza, a demanda crece ano a ano. E iso é sinal de que son servicios necesarios. Tampouco din nada, por exemplo, do plan que se fixo en servicios sociais, que tamén foi a gasto corrente, por certo, para mercar o material para o banco de préstamo de material adaptado. Un banco, por certo, que a día de hoxe xa está todo repartido e xa hai familias e persoas do noso concello disfrutando do material que se mercou. Gastan gasto corrente? Sí. Cando gasto corrente supón unha cama articulada para que unha persoa que ademais, tanto a persoa no seu domicilio como as nosas traballadoras no servicio de axuda no fogar se benefician dese material.
Entón, vostede pode dicir o que quira. Eu sei que os seus son os números, e vostede ten que buscar o número polo que facer pupa. Pero estes números falan dunha boa xestión e falan de que un aforro de 960.000 euros non é o que vostedes esperaban co que viñeron contando ao longo de todo o ano. Viñeron dicindo, están gastando demais, e resulta que gastamos menos do que podíamos chegar a gastar. Houbo un aforro importante, houbo xente limpando, houbo xente traballando, houbo servicios, ampliáronse moitísimos servicios en todos lados. E fala vostede de o único que cumpliron foi coa recaudación. Pois sí, cumplimos coa recaudación, claro que sí, e sin subir os impostos. Non é certo. É que é certo, porque é que o único que se subiu, que foi a taxa do lixo, non está reflexada nesta liquidación, porque a taxa do lixo ainda non se reflexou na liquidación do 25. Entón, aforramos sin cargar a veciñanza. Están dicindo, cargar a veciñanza. Non, porque no 25 non se subeu ningunha taxa. A única taxa que se subiu e foi xa no 26, foi a do GES. E, por certo, por petición moitas veces deste pleno. Non é que atacásemos os vecinos. O que sí que se fixo foi un seguimento da recaudación. E sí que se fixo un esforzo importante en tesourería para que a recaudación fose real, fose completa. E mire, eu digo yo sinceramente, son unha firme defensora dos impostos. Temos que pagar impostos porque dos nosos impostos é de onde saen os servicios. E non podemos pedir servicios sin pagalos. E ademais, os impostos son solidarios, por sorte. Vivimos nun estado solidario que permite que grazas aos impostos que pagamos, os que podemos pagalos, todos, independentemente da nosa situación económica, teñamos dereito de forma igualitaria a acceso aos servicios. Entón, eu digo yo pola miña parte, benvidos sexan os impostos. Vostedes xa sei que non nos queren, pero que co seu modelo de non pagar impostos caemos en que quen non ten, non teña servicios. E por aí, nós, como xente de esquerdas que somos, non imos a defender ese modelo. Señor Lago Álvarez, seu turno. Por parte do PSOE, alcaldesa. Xa expuxo, abreu o turno o Partido Socialista que expuxo o punto. Pero se foron 22 segundos, non dixo gran cousa. Bueno, vou. Despois de vostede vai ela de novo. Bueno. Sácame un pouco de... Está sonando demais. Xa vou correndo e acabando xa. Agora, bueno. É que me escoito eu moito, non sei se me escoitan eles. Bien, vamos a ver, falou usted moi concretamente deixadez das administracións. É certo, eu o vexo. A deixadez das administracións en facerse cargo do que se teñen que facer cargo, pero que non se fan cargo. Concretamente, na memoria completa, bueno, ao principio da memoria da conta xeral, se nos dan unhas vamos a ver, bueno, as fontes de financiación en modelo circular. E nos di que con respecto ao GES, ao Servicio de Axuda ao Fogar, a aportación da Xunta é do 27%, por parte da Diputación o 13%, por parte do Concello o 53%. É recaudación por aportacións dos beneficiarios un 6%. Bien, pasa o que pasa, eu o entendo. En canto a aportación, concretamente, os modelos que se dan, isto deberá repetirse durante toda a explicación da conta xeral, deberá repetirse nos servicios prestados, canto vale, canto aporta o veciño, canto aporta o Concello, e é o caso para un lado e para outro. Se falamos do GES, falamos datos que están aí, que o Concello aporta o 46%, a Diputación Dieto Manuel, a Xunta Azul, o 33%, o Concello e a Diputación o 19%. E
como ingresos que aquí recolle do GES o 3%. Cando? Bien, según o convenio marco 2024-2027 para os grupos de emergencias supramunicipales, GES, en Galicia, a financiación se distribuye principalmente entre a Xunta, 52,50, e as diputacións provinciales, 40%, completando os ayuntamientos os 7,5%. Concretamente, ao caso vivo do Ayuntamiento de Muros, non está no 7,5%, senón que está no 46%. Son datos que ustedes ofrecen e que están aí e que para min son perfectamente creíbles. En algún momento, por parte do Concello, por parte desta administración local, hai que dicirlle tanto a Xunta como a Diputación, unha e outra vez, as veces que van a falta, paga o que debes. Hai que dicirlle. Pero sin reparo de ningún tipo. E hai un convenio marco que especifica con toda claridade canto ten que aportar a Diputación, canto ten que aportar a Xunta de Galicia, e se está incumplindo, pois hai que dicirlo, e non ter reparo ningún en dicirlo, ou incluso, se fora necesario, defendelo diante dos tribunales, se fora necesario. Bien, vou concretamente ao tema propio da conta xeral. Ben, primeiro, a conta xeral non constituye un instrumento de validación política da xestión económica, senón que debe acreditar unha imaxe fiel da situación económico-financiera municipal. A conta xeral debe sustentarse nunha documentación completa, rigurosa, plenamente conciliada co patrimonio, obrigas e dereitos da entidade local, non podendo converterse en un trámite formal alleo a avaliación efectiva da xestión realizada. Segunda, reconoce expresamente, nesa conta xeral, a inexistencia de conciliación completa entre o inventario municipal e o inmobilizado contabilizado. Bien, na memoria da conta xeral indícase literalmente que o Concello dispón do inventario de bens, sin embargo, non está detallado e conciliado nas contas do inmobilizado no día da data de aprobación destas contas. Esta afirmación evidencia unha incidencia de especial relevancia contable e patrimonial, por canto impide acreditar con total garantía que os saldos refletidos no inmobilizado representan fielmente o patrimonio municipal existente. Mire, usted falou concretamente, creo que se dirixía ao remanente de tesorería. O remanente de tesorería está integrado por unha serie de conceptos. Se usted a esos 900 e algo de 1.000 euros non se poden contar o 100% con eles, porque hai unha parte pequena, pero unha parte que está aí, que son os fondos de dubidoso cobro. Entón xa minoremos esa cantidad, ou igual temos que minorar outras cantidades. O real do remanente de tesorería non son en ningún caso os 900.000 euros, pero non pasa ren como din no lugar. Bien, a persistencia de prestación de servicios mediante contratación menor sucesiva. Bien, na memoria recóllese que diversos servicios municipales continúan sendo prestados mediante sucesivos contratos menores, entre outros, que ten que ser. Pero pouco resultado dá. Desratización, punto limpio, falarei no capítulo de robos e preguntas, recollida de colectores, servizo de axuda no fogar, transporte adaptado ou xestión administrativa electrónica, normal e corriente. Sin preservar a legalidade concreta de cada expediente, considérase necesario advertir que a reiteración desta fórmula contractual debe ser obxecto dunha análise específica respecto dos principios de publicidade, concurrencia e planificación da contratación pública. Moitas e moitas veces estou preguntando a alguén con un contrato mes a mes, que no conxunto do ano supera os 18.000 euros, é dicir, que se vai por encima no disposto no moi conocido artigo 18, bueno, pois a iso me estou referindo.
Sin resolver a legalidade concreta de cada expediente, considerase necesario advertir que a reiteración desa fórmula contractual debe ser obxecto dunha análise específica respecto dos principios de publicidade, concurrencia e planificación da contratación. Xa manifestado, a existencia de servicios municipales financiados de forma estrutural polo propio Concello por insuficiencia de outras administracións. Me estou referindo concretamente, tal vez de forma directa ao tema do GES, tamén directa na fórmula que sea a maior participación que deben ter as administracións no servicio de axuda a fogar. A memoria sinala expresamente servicios como GES, denominados servicios sociais, presentan unha situación de infrafinanciación que obriga ao Concello a asumir unha parte sustancial do gasto. A situación requiere unha valoración política e financiera específica, xa que condiciona a sostenibilidade futura e pode limitar a capacidade inversora municipal. Pero, insisto, non é pecado ningún. Os servicios hai que prestar. Como sea os servicios hai que prestarlos. E insisto, tamén as administracións que son as responsables de abastecer, chamémoslle en frase de Muros, que, bueno, é como é, o dólar, pouco máis lle teño que dicir. Isto non son as miñas contas, isto basicamente é un trámite que hai que facer e, como en outras ocasións, o meu voto vai a ser de abstención. Gracias. Rematou? Rematado, gracias. Señora González. Moitas gracias. Bueno, pois, ahora sí, vamos facer unha pequena intervención, pequena, porque creo que podemos estar, polo menos desde o Grupo Socialista, moi contentos cas críticas da oposición. Creo que a señora alcaldesa xa defendeu a parte que lle tocaba defender, dicindo que opoñéndose nos criterios que marcaba o Partido Popular sobre a finalización e as inversións realizadas. Nós, pola nosa parte, creemos que estades de acordo e que está todo ben, porque nada dixeste desde as nosas áreas e efectivamente non podía ser de outra maneira, porque creo que as áreas que leva o Partido Socialista ampliáronse e melloráronse na medida do posible con respecto aos ingresos e os fondos que existen no Concello. Con respecto aos ingresos que di a representante do Partido Popular, nós coincidimos con os representantes do BNG, cos compañeros do BNG, porque efectivamente co de Muros Centrado, que sí que hai que solicitar ao resto das administracións que cumpran cas obrigas que teñen co Concello de Muros e en especial ca Xunta de Galicia, porque levamos moitos anos e desde logo en esta última legislatura vendo cando se aproban as contas da Xunta de Galicia, donde Muros ven metido en unha maralla de outras subvencións, no Barbanza ou na Muros Rianolla, depende como lle cadre, e ao final para Muros, ao final 0 euros. E levamos moitos anos así. Non é o caso da Diputación, lógicamente. Estuvo outro día o señor presidente aquí firmando o convenio dos parques, tanto Parque de Estero como Parque de Louro, e, bueno, creemos que non é suficiente. Vamos a decir que a Diputación da Coruña cumple, pero non estamos totalmente contentos porque non nos chegan os números. Necesitamos máis e esperamos que as súas promesas se vexan cumplidas. Como sabedes, o presidente veu a ver o Pozo do Cachón, que tamén está pechado, e ofreceunos modernizalo e recuperalo, que xa temos o proxecto presentado e estamos pendentes de que se leve a pleno na Diputación, e aquí traerás tamén, para que se elabore ese convenio de colaboración co Concello de Muros para poder facer unha moi boa inversión en ese Pozo do Cachón que merece eso e bastante máis. Con respecto, xa dixen, a Xunta de Galicia, pouco teño que decir porque brilla por súa ausencia os ingresos. Con respecto aos gastos que di a
que di tamén a compañera do Partido Popular de que hai unha subida de impostos, xa a eso contestou perfectamente a alcaldesa, dicindo que non é verdade esa subida de impostos, porque a subida de lixo creo que fomos un modelo en toda a comarca, fomos un modelo na contención desa subida que fixemos, tendo en conta que a Mancomunidade de Serra da Barbanza tuvo que subir as súas cuotas e nós temos que soportar esa subida, pero fomos quen de facer unha subida lineal e que lle veña ben a todos os veciños e non habendo unha subida desmesurada como salieron en outros concellos que así se veu na prensa. Está claro que desde Cultura mellorouse muitísimo a programación que se viña realizando desde o Concello. Somos quen de ter as últimos estrenos das películas que salen no noso país, incluso algunhas delas presentámolas o mismo día que se presentaron na capital de España, en Madrid. Ampliamos muitísimo a escuela de teatro e as intervencións teatrales. Creo que fomos un referente en charlas culturales e educativas, como é as xornadas culturais que se veñen facendo. Teño que decir aquí tamén que desde as bibliotecas fíxose un gran esforzo, e desde a actuación da Biblioteca de Mus e da Biblioteca de Esteiro, que as traballadoras cumpriron con creces e co presuposto que temos fomos quen de facer grandes cousas para os rapaces e rapazas de todo o Concello. Recuperamos tradicións de fai moitos anos que a xente pedías, como é a festa dos Maíños, do Maíño Maio. Con respecto a turismo, tamén temos que salientar que as visitas turísticas que se ampliaron un montón, que teñen unha gran demanda tanto as marítimas como as terrestres. Acudimos a feiras donde temos uns resultados e unhas visitas aquí na oficina de turismo tamén que subiron un 80%, están a estadística para velas. Con respecto ao GES e a Policía Local, a parte de seguridade, creo que é visto e que se percibe perfectamente a mellora en esas áreas. O GES, cando nos chegamos aquí, tiña grandes dificultades de material, incluso rozábamos a ilegalidade cando salíamos a algún lado, porque non cumplíamos ca lei que manda levar demasiado determinado material, e desde esa concejalía mellorouse esas cousas que necesitaban o GES, así como as instalacións que aínda está pendiente unha obra de instalación tamén moi necesaria para ali. A Policía Local encontrámola desmantelada totalmente e fomos quen de crear 2 plazas de Policía Local que agora mismo están as vendo pola calle. E con respecto á intervención de Muros Centrado, pouco máis que decir, porque Muros Centrado di que bota en falta que non se fixera constar na conta xeral o inmobilizado dos bens patrimoniais. Se os facemos constar, malo, porque estamos inflando os datos. Que se non nos facemos constar malos porque os bota de menos, entonces creo que fomos quen de cumplir a carreira de gasto. Fomos quen de pechar unha conta con un remanente importante. É certo que hai unha parte do remanente que hai partidas de dudoso cobro, e tamén temos que decir que fomos un dos concellos que foi capaz de pagar as facturas en un plazo máis breve de toda a comarca do Barbanza, co cal creo que debemos felicitarnos por esta conta xeral
bueno, e pouco máis que decir, pero e que efectivamente os ingresos as actuacións que se fixeron efectivamente que foi un 79%, pero que vostedes fixeron un 30%, eso é certo, mirámoslo fai pouco e claro, os números están aí para lelos. E nada máis. Rematou? Sí. Señora González. Vale, pois mirade, é unha mágoa ter que defender un documento técnico como este cas medidas estrellita que fixestedes estes 3 tirando a 4 anos, que non quita que este ben. Por suposto, todos os bens que se prestan para axudar a xente que está tal, contacontos, maíños, su medida estrella que se dá a conciliación de madrugadores que xa estaba iniciada e falada cas AMPAs cando vostede chegou, pode yo preguntar ás AMPAs, non poñas a cara porque eu levabas e seino perfectamente, só ten que preguntarlle, por exemplo, a de AMPA de Valdexería. Ben, despois o que deben de xestionar tamén bastante mal é o tempo, porque xa levan aquí 3 anos tirando para 4. Ese discurso de dejaron todo hecho unha porquería, que cambiar unha tabla era estrutura, podía valer o primeiro ano, pero despois de 3 anos tirando a 4, a ver se despertades dunha vez. Entonces, basicamente, defender ou tratar de defender a xestión que se fai con esas medidas, a verdad é que estamos falando de cousas diferentes. Será que os único meu son os números, que teño as miñas dúbidas tamén. En ningún momento dixen eu que a xente deixará de pagar impostos, eu son contribuinte como calquera dos que está aquí, faltaría máis, e resumindo, ineficacia na xestión de inversións por retraso de licitacións, por execucións de obras, por o que quira. Impacto para os servicios e infraestructuras, como estamos vendo e sufrindo, con cintas que balizan as entradas e accesos a pasarelas en pleno época de verán. E o aforro, só lle ten que preguntar aos técnicos, o aforro presupuestario do que falan é ficticio. Se non lle dá de comer aos fillos, claro que aforra. E vostedes dixeron en varias ocasións que non estaban aquí para aforrar. O que pedimos é un control nos gastos, efectivamente, que se cumplan as necesidades dos veciños, sexan servicios, sexan inversións. En este caso, falamos de inversións, non só de obras, precisamente porque é un capítulo que nos chama a atención por a súa baixa execución. Vale? Bueno, primeiro que voulle contestar ao tema de madrugadores, porque é que parece que está vostede vacilando a xente. Non. Chegamos aquí no ano 23 co programa de madrugadores comezado no Colexio de Esteiro, posto a andar pola AMPA, donde as familias asumían o custo do servicio, e con un programa no Ramón de Artaza que chegaba ata decembro. De setembro a decembro. Estaba iniciado entonces? Sí, pero é que o curso chega hasta julio. Bueno, hasta xuño, perdón, casi xullo, pero e pagaba a AMPA, que foi a AMPA quen pideu unha subvención para ter o servicio de madrugadores no Ramón de Artaza. E en Louro, se por vostede fora, pechaban o colexio. Por eso non lle querían nin poñelo madrugadores, porque en verdade é o colexio que máis necesidade ten do servicio de madrugadores, porque é o colexio que máis tarde comeza. Por desgracia, si xa costa entrar a traballar ás 9 da mañán, entrar a traballar ás 10, xa non lle digo. E se os rapaces entran ás 10 menos cuarto, non é no colexio de Louro. Conciliar entrando ás 10 menos cuarto é complicado. E mire como é que o colexio de Louro ten a porcentaxe máis alta de alumnos en madrugadores, porque o medio colexio de Louro utiliza o servicio de madrugadores. E darlle ese servicio a medio colexio, estamos falando de números importantes, vostedes nin se o plantearon. De feito, vostedes trasladaronlle máis dunha vez a veciñanza de Louro que preferían que os rapaces de Louro se viñesen para o Ramón de Artaza e pechar o colexio. Sí. Dixeron, trasladouno a nosa propia veciñanza. Maquíllano da forma de preferimos metelos nun colexio que poida dar máis servicios. Pero que resulta que o colexio de Louro é referente en educación en todo o Estado. E resulta que o colexio de Louro, e podeno dicir calquera das dúas concelleiras de Louro que temos aquí, é para a veciñanza desa parroquia un referente. Para todo o concello. Pero os de Louro sínteno máis eu. Para todo o concello, un referente para todo o concello.
Igual que cada parroquia sinte un pouquiño máis os seus servicios, e neste caso, para toda a parroquia de Louro, o Colexio de Louro é un motivo de quitar, é certo, é para todos, porque funciona moi ben, pero especialmente para a parroquia de Louro é un motivo de orgullo. E nós sabemos de primeira man que é algo polo que a veciñanza de Louro vai a pelexar sempre. E nós tamén. Vostedes non pelexaron por el cando non lle deron servicios. A ver, o movemento demóstrase andando, din os sabios, non? Quitarlle os servicios a un colexio non é pelexar por el. É dicir que preferides que vayan todos para o Ramón de Artaza non é pelexar por el. Pelexar por el é darlle servicios. Pelexar por el non é dicir que sale moi caro podar, como pasaba, cando tiñan os chopos caéndolle en riba do colexio e non miraron nunca para el. E os chopos había máis de 50 anos que non se podaban. Vai, Por certo. menos mal que non foi culpa non. Menos mal que non caeron. Eso é o menos mal. Menos mal que non caeron. Porque si caeran, levábamos todos as mans á cabeza. Sobre a recaudación, xa llo dixen, nós melloramos a recaudación de tesourería sin subirlle os impostos. Non lle fomos o peto a ninguén, si que se fixo unha mellora na recaudación e controlámonos nos gastos. A fórmula foi esa. O remanente, sí, o remanente sale un remanente positivo, que non o tiveron vostedes en 4 anos que estiveron. En 4 anos que... Señora González, a ver, en 4 anos que estiveron non presentaron unha conta xeral positiva, o que teñen é que como estaban exentos de cumplir as reglas fiscais, pois bueno, podíanse permitir non presentar unha liquidación positiva. Cada un ca súa conciencia e a súa responsabilidade. Nós non temos a exención de reglas fiscais e nós presentamos unha conta remanente positiva. E dígolle máis, e todo isto sin ter que pedir ningún crédito, porque lembrolle que vostedes a medio ano de marchar ou mellor un ano, non lembro agora se foi medio ano ou un ano antes de marchar, tiveron que pedir un crédito porque non daban pagado. E nós agora mesmo estamos en situación de poder liquidar ese crédito e poder deixar o Concello sen débeda total non, porque, bueno, hai créditos que non compensa pagar. A realidade é esa. Hai créditos que non compensa pagar. Pero o que pediron vostedes, por exemplo, sí que compensa pagar. E probablemente parte do remanente o haxa que meter aí, será algo que tenemos que debatir entre nós. Pero poderemos estar en situación de dicir, pois mira, non deixamos o Concello inda por riba sen débeda. Que xa é máis do que puderon facer vostedes. Por moito que agora di. E non darlle de comer os fillos. Eso foi o que fixeron vostedes. Por eso están Aforramos ou non? Non, é que é o peor, nin aforraron. Non. Non é un debate, é unha intervención. É que nin siquiera aforraron. Si dixésemos, pois aforraron algo, é que nin siquiera aforraron. Non lle daron de comer os fillos e máis non aforraron. Fala de pechar o Pozo do Cachón. Saberá como estaba o teito no ano 23 cando chegamos nós. Se non o sabe que non foi por ali. Porque o teito, mirabas para arriba e podías ver as estrelas. Aquí chovía. Aquí chovía. Sí, aquí tamén chovía. Incluso aquí chovía. Incluso no tellado da casa do Concello podíamos poñer a pastar as cabras. A realidade foi esa. É o fiel reflexo do que pasou durante o seu mandato. E veñen aquí agora a dicir é que non executan. Pero, a ver, si en 4 anos que estiveron non se lles ocurreu pasarlle unha lixivia ao tellado da casa do Concello. E cando chegamos resulta que o que había aí pois era bastante máis que pasarlle unha lixivia. Pero bueno, como falábamos da conta xeral, non nos imos entreter en repasar o mandato de uns e doutros. Eu creo que os números falan por si sós. Había un plan económico financiero que nos obrigaba a conter o gasto. Cumplimos co plan económico financiero sen deixar a veciñanza sen servicios e conseguindo un aforro para o Concello. É certo, hai bens de dubidoso cobro. Eso pasa en todos os orzamentos. Por sorte, non son a totalidade nin unha gran parte. Pero sí que vou aproveitar porque aquí o señor Lago Álvarez quitou un dato que é a financiación do GES.
que é certo, a Deputación debería poñer, o Concello debería poñer solo o 7,5% cando está poñendo 46%. Un día, señor Lago Álvarez, si quere sentámonos e contolle de onde ven ese desaxuste no gasto do GES. Porque probablemente a que hoxe fai de portavoz que ten sentada vostede detrás saiba ben de onde ven. Porque cando o Concello non se defende en certas pretensións, pasan estes desaxustes. O convenio da Xunta e da Diputación establece un número de traballadores e uns grupos laborais para eses traballadores que non se corresponde co que hai no Concello de Muros, nin en número de traballadores, pero bueno, en número de traballadores nós asumimos que o servicio non se debe deixar sin personal e que hai que cubrir as baixas. Pero a remuneración económica que hai e o grupo de asignación dos traballadores non é o que establece a Xunta, nin a Xunta nin a Diputación. Entón aquí falamos dun problema de raíz que non é fácil de solucionar, porque nós somos os primeiros que creemos que a xente ten que cobrar o seu traballo, pero tamén hai que saber cal é o plan de financiamento polo que ven. E quizáis o anterior mandato quixo librarse dun problema cos traballadores metendo o Concello inteiro en outro. Señor Lago Álvarez, o seu turno. Empece e acabo. Simplemente... Non vai acabar a señora González. Non, acabo eu, rapidamente. Non é lixivia, é isoglufato o 10%. Hipoclorito. Isoglufato tamén. Segundas partes, non teño máis que aportar, me ratifico no que dixe na miña primeira intervención. Nada máis. O hipoclorito sódico sei o que é. Claro. Sí, claro. Alergia. Claro. Alergia. Eu falo diso. Perdón. Rematou. Sí. Señora González, peche o... Bueno, pois volvemos a repetir lo mismo, que temos que estar todos satisfeitos con esta conta xeral, que por certo eu creo que non había que aprobala agora, que só había que dar conta dela. Bueno. Eu creo que había que dar conta dela, porque xa aprobou inicialmente. E agora publicouse novo. Aprobación definitiva. Ya, pero xa estaba aprobado. Pero bueno, estuvo ben o debate, que así supemos cal é a opinión da oposición sobre o progreso da conta xeral. Creo que podemos salir contentos das actuacións e do resultado final desta conta, e, bueno, esperamos que este remanente de tesorería podamos invertir da forma máis axeitada posible, e nada máis, e empezamos con un ano novo. Onde vai que empezou? Un ano novo contable. Ben, pois pasamos a votar. Votos a favor da aprobación da conta xeral? Abstencións? Votos en contra? Pois queda aprobada a conta xeral. Ben, vamos agora co terceiro punto. Fixación dos festivos locais no Concello de Muros para o ano 2027. A proposta que se trae é a de aprobar como festivos o martes 29 de xuño de 2027, festividade de San Pedro, que é a festa que organiza o Concello, e o 16 de xullo, venres, festividade da Nosa Señora do Carme. Intervencións, Partido Popular. Nada, parecenos ben, este ano ademais cadra moi ben o Día do Carme, pois xa é venres, co cal esperas unha fin de semana de moita afluencia de xente, que esperemos que máis que na edición deste ano, e nada, parecenos perfecto, nada que dicir. Partido Socialista. Pois non está ben, fomos un quen de propoñer tamén os mismos días. O Día de San Pedro creo que non tiña dúbida para ninguén, porque é o patrón do noso concello e a festa do Concello de Muros. De feito, é a festa, unha das festas que paga o concello. Entonces non tería xeito de que non fora día festivo, e a do Carmen, por tradición e efectivamente como un viernes, pois tamén creo que debería ser o Día do Carmen. Señor Lago Álvarez. Sí, por miña parte pareceme prudente a proposta. Ben, queren segundo turno de intervención ou pasamos a votar?
Pois pasamos a votar. Votos a favor? Pois queda aprobado. Perdón, por unanimidade. Cuarto punto de orde do día, moción presentada por Muros Centrado para a colocación dunha placa en memoria de don Eduardo Romanía Beijón, veciño de Esteiro, asasinado no campo de concentración de Busen en 1941. Señor Lago Álvarez. Presentei unha moción moi concretamente en días recientes, 5 de xullo, pedindo a colocación dunha placa en memoria de don Eduardo Romaní, que foi veciño de Esteiro, de forma moi rápida, como di na moción, dou por leída a moción, que é natural veciño de Esteiro, un dos milleiros de persoas españoles tras a Guerra Civil sufriron o exilio. Bien. Esta persona naceu en Esteiro o 16 de abril de 1915, fillo de Francisco Romaní López, de María Beijón Figueiras, ambos naturales tamén de Esteiro. Julio de 1936, traballaba como dependiente de farmacia, estaba solteiro e non militaba en partido algún. Convertido en soldado, ser mobilizado a súa quinta polo Exército Nacional e non por conviccións políticas. O 15 de diciembre de 37 evadeuse da zona nacional, sin portar armas, xunto co seu amigo e veciño de Esteiro Martín Lestón Figueiras, de Mu, e con José Abreu Charle, natural de Palmeira, en Ribeira. Os tres xóvenes incluíron na brigada número 97, etc. Que a derrota do exército e o seu paso polos campos de refugiados franceses foi detido e trasladado ao campo de exterminio nazi de Mauthausen e o 21 de xaneiro de 1951 co número procedente de Francia. Despois foi enviado a Gusen, padeceu nestas instalacións e tumba taletán. Que pido é recollendo sentir, dicir, manifestei na comisión, eu digo ahora mismo, no seu momento, no mes de xaneiro deste ano, un grupo de veciños de Esteiro presentaron un escrito no Concello pedindo o que eu estou pedindo, que se honrase a súa memoria colocando pois, unha placa en algún sitio de Esteiro a dispoñer por familiares ou por técnicos, por quen sea. Iso é o que se pide en comisión. Se fixeron, non sei se fixeron ou non, pero por parte do BNG, por parte do Partido Socialista, a inclusión de unhas enmendas a moción presentada. Xa dirán agora o que queiran decir, eu explicareime un tanto máis. Gracias. Señora González. Vale, nos queríamos preguntar primeiramente si é posible saber si antes de traer esta moción aquí, aínda que viñeran algúns veciños, alguén falou con algún familiar, descendente, gustaríanos sabelo. E despois, como na comisión informativa aportaron unha emenda de sustitución ao BNG, outra emenda o PSOE, as dúas foron desbotadas por o compañeiro de Muros Centrado, pois nós hoxe traemos unha moción que de sustitución. Vostedes É que, emenda de sustitución. sí, pero unha emenda de sustitución, pero é únicamente para poñernos de acordo en algo, como solemos facer cando hai algún día marcado do carácter que sea reivindicativo ou en defensa de calquer de calquer asunto, máis que nada porque pensamos que aglutina dunha maneira moi amplia as tres mocións presentadas, porque claro, debatir unhas propostas tan diferentes entre sí, non sei se nos vai a chegar ao pleno. Pois o primeiro, ten copia para todos ou quere que llas quitemos? Sí, gracias. Toma un pequeñito. Non sei que somos os cuatro. Vale. Bueno,
voume saltar un pouquiño o protocolo. Eu non sei se o Partido Socialista vai presentar emenda, porque o BNG vai presentar emenda tamén. Nos xa presentamos, señora alcaldesa, na Comisión Claro, Informativa. pero na comisión informativa rexeitouse, entón cabe a posibilidade de presentala no pleno. Entón, eu non sei se Chico, vai está- volver a presentar, o BNG si que vai volver a presentar. Entón, Nos tamén. a verdade é que a min pareceme unha pena non aproveitar a ocasión para facer de verdade, para dar de verdade os pasos no eido da memoria histórica que se deben dar en Muros. E quizáis o mellor ou facer un receso e falar con calma ou que quede sobre a mesa para unha próxima comisión con a comisión de seguimento por parte dos 4 grupos. De todas formas, BNG vai presentar a emenda, Soe tamén. SOE tamén vai presentar a emenda. Bueno, como Pero parecenos ben o que propón a alcaldesa, deixalo riba da mesa e para outro... A nos tamén. Sí, É que para outro igual é día o mellor. sentarnos facer sí. os portavoces, Señor sí. Lago Álvarez, vostede que opina? Escoitou ben o que dixen? Sí, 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 sí. Eu me iba a referir, te iba a presentar por urgencia unha moción. O BNG mencionaba o que se acordou no pleno de 28 de xaneiro de 2021. 28 de xaneiro. Sí, que tamén falaba dos campos de concentración, pero en Efectivamente. Muros. Eu iba a pedir nesa que pode dar lugar a abrirse a que por parte no seu momento foi aprobado por unanimidade de todos, 3 puntos determinados, a ratificar ese acordo. Ratificando ese acordo, automáticamente a alcaldía pode executar, pode ahora mismo igual, executar ese acordo. E sobre ese acordo podemos volver todo. Por outra parte, podemos volver todo sobre ese acordo. Teño aquí, secretario, a ata inteira. A ver, non é, perdón, con permiso. Eu igual son moi formalista, pero se falamos do que temos que falar, isto é unha moción, contra un dictamen ou un voto particular presentado o día seguinte ou unha emenda tal. E non se lle podemos chamar moción. Facemos o receso. Eu tomo un pouco fresco que falta me fai. Pode ser. Sí, podemos Sí, facer Echamos unha mañá. 5 minutos de Unha mañá. receso. Bien. Unha moción. Juan, pois non sei en pausa. Es que non sei que aprobou a firma. Que se aprobou en ese pleno?
Luis, por Feliz, a tela de vámonos. Ben. Pois, despois deste receso no que os distintos grupos políticos debatimos sobre as propostas presentadas ao dictame da Comisión Informativa e as diferentes emendas presentadas, voulle dar a palabra ao señor Lago Álvarez. Por parte miña, atendendo ao artigo 92 do Regulamento de Organización e Funcionamento, que di que calquer concellar poderá pedir durante o debate a retirada de algún expediente incluído na orde do día, ao efecto de que se incorporen documentos, informes, etc. En ambos casos, a petición será votada tras terminar o debate. Está pedindo a retirada? Estou pedindo a retirada do asunto da orde do día. Ben, pois vamos a votar a retirada do asunto da orde do día. Votos a favor? Pois queda aprobada a retirada. Informo que aquí chegouse ao acordo de pospoñer o debate desta emenda para chegar a consenso entre os 4 grupos. Ben. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Moción presentada por Muros Centrado para instar a Xunta de Galicia e o Servicio Galego de Saúde a inclusión do Concello de Muros no Plan Unitario de Prescripción de Receitas Médicas mediante a creación dunha unidade específica de prescripción. Señor Lago Álvarez. Sí. Segundinho, nada máis, o Instituto de Papéis. Bien, presentei por cal empezamos? Empezamos por É a das recetas. a das recetas. Prestación de recetas, bien. De forma sencilla por parte da... Vamos directamente. Hai un problema ca dispensación de renovación de recetas bastante completo. Tomei nota esta mañá, entrei na páxina oportuna do Sergas e ás 12 horas solicitei hoxe día 30 para renovar recetas e me din que para o 12 de agosto ás 16:54 horas. Bien, este tema parece que a Xunta que o ten medianamente resolto con unha unidade que chaman específica de prescripción. Pero bien, chamanlle así. Non quer decir que esta xente prescriba, de forma tal que quen necesite de renovar recetas, pedidas en mostrador, a renovación, ou pedidos a través da páxina sergas.nonseique ou da páxina de saúde, esta solicitude vai a un departamento determinado, hai varios creados, donde un grupo de facultativos médicos, pois, examinado o expediente, examinada a petición, examinado o expediente do clínico da persona que está pedindo, proceden a renovación das recetas. Así de simple e sencillo. Hai unha parte, aquí non teño mapa, pero que se está utilizando en outras zonas de Galicia e non chega nin alcanza a Muros. O que pido, en definitiva, é instar a Xunta, o Servicio Galego de Saúde, incluir o Concello de Muros dentro do que chaman Plan Unitario de Prescripción de Recetas Médicas, garantindo a veciñanza, solicitar a xerencia, tal. Ou ben, crear a unidade específica para Muros ou incluirnos dentro de algunha das unidades específicas xa creadas. De momento estou listo. Señora González. A ver, ben, nós polo que temos entendido, esta unidade específica de recetas efectivamente apoia os centros de saúde e centros médicos que, por o motivo X que sexa, ou moita población, ou falta de médicos puntuales, ou que sexa, teñen moita demora nas listas de agarda. Entonces, é unha unidade dinámica, é dicir, cando a Consellería detecta eses atrasos nas citas, salta pois unha alarma na Consellería e activan esa unidade de prescripción de recetas. Cando solventan esta situación e as listas van para adiante, as listas de espera, pois esa unidade pois desactívase ou vai para outro lado. Entonces, bueno, en Muros a verdade é que a nós polo menos non nos trasladou ninguén que tuveresen problemas pola prescripción das recetas, porque ademais nos
a ventaxa que temos nas vilas pequenas é que ao final vas á farmacia casi, quero dicir, pasas a tarxeta, está activada, non sei que teñas un problema puntual, pero si son tratamentos que tes pautados. Entonces, bueno, nós non sei se é posible solicitar esa unidade específica para muros. Supoño que haberá que cumprir os parámetros e ter unhas porcentaxes de lista de espera pois que superen X márgenes. Entonces, bueno, entendemos que ademais moitos dos puntos que di o señor Lago Álvarez pois se solucionan tamén cas citas telefónicas, que non sei se probou. Entonces o mellor é duplicar un servicio ou utilizar recursos que non, que poden dedicarse a outros sitios, non sei. E nós neste caso temos, bueno, non nos parece. Rematou? Bueno, Perdón. E aí non nos parece. A ver, que non creo que Muros, neste caso, este servicio, efectivamente, que teña necesidade ahora mesmo imperiosa, e outros sitios o mellor sí. Non nos chegaron moitas reclamacións, vamos. non lles chegaron... Rematou? Sí, Vale, non lles chegaron reclamacións, pois voulle facer a primeira. Vou solicitar aquí diante receita para o meu médico de cabeceira. A axenda do profesional non dispón de ocos libres para pedir citas de receita nos vindeiros días. Contacte co seu centro de saúde. A vostedes dalle o 12 de agosto. A min non me deixa. Nin para receta, nin para... e probaste de opción de chamar ao centro médico? Porque todo... Sí, no centro médico teñen que collerche, que están saturados tamén. Pero bueno, propuxo vostede aquí unha cousa que é ilegal, que é pedirlle á farmacia que adiante os medicamentos. No, dice que sí, se pasan as recetas está pautada, se ti tes a tarxeta... Non ten receta. Si pasas a receta, se pasas a tarxeta e non che sae receta, é que non tes receta. E a farmacia non pode adiantarche. Dicen as que tiñas pautadas. Claro. Porque ti, si vas pedir unha receta, pero se que vas... pautada non tens que renovala, xa tes pautada. Claro, entonces ti chamas e dices, mira, ahora me apetece tomar un ibuprofeno, me lo cargan na receta. É iso que pretendedes? No, o que está dicindo o señor Lago Álvarez é a renovación de medicamentos. Cando che poñen medicación para un mes, para 2 meses, para 3 meses, se che acaba e chamas ao centro médico e pides que se che renove. A farmacia nunca pode adiantala. Cal é o inmenso problema que sabemos que hai? Eu sei no de primeira man. Que se non queres que a persona quede sin o fármaco, por desgracia moitas veces hai que adiantar. Pero se a tes pautada... Se a tes pautada, sale unha receta. Claro. Claro, pero que aí non a tes que renovar. Se a tes pois precisamente, ti vas a buscala, se a tes pautada, que recetas queres que che prescriba a unidade esta, entonces? As que non che pautou o médico, as que solicitas ti. Señora González, creo que non sabe como vai... Pode ser que non o entenda. Claro. Pode ser. Probablemente. A ver, eu coñezo de primeira man pola miña profesión, o señor Lago Álvarez, entendo que o coñece pois pola súa situación, porque se preocupou polo que fose. No Sergas, e coa receta electrónica, a ti poñenche un tratamento crónico, e o médico pode che pautar esa medicación por 6 meses ou por un ano, un máximo de un ano. Chega ese ano, se ese ano se cumple, acaba, e non che renovaron a receta, estas unidades de prescripción o que pretenden é a renovación desa medicación crónica. Non prescripcións novas, son unidades de renovación de prescripcións. Van a renovar eso crónico do que se che acabaron as recetas. Sin que che revise o médico, claro. Exactamente, sin que che revise o médico. E aí é donde nós non o podemos apoiar. A defensa da sanidade pública non se pode tapar con fieitas. Esta iniciativa que parte da Xunta parte para intentar paliar un problema moito máis grave que é a falta de médicos de atención primaria. E agora, si que a señora González quixo opoñerse a esta medida a esta proposta do señor Lago Álvarez dicindo que en Muros non facía falta. Eu digolle que Muros sí que ten un problema grave na renovación de recetas. E agora o señor Lago Álvarez digolle que a solución non é esta.
Non lle pode facer a campaña á Xunta. Esta é unha solución para salir do atranco, pero o atranco non pode ser a solución non pode ser empeorar os servicios de saúde. O que hai que facer é aumentar os médicos de cabeceira, porque ningún paciente que teña un tratamento crónico debe pasar máis de un ano sen a súa revisión. Hai que revisar sempre os tratamentos, e máis se falamos do caso de pacientes polimedicados, que son os que soen ter estes problemas. A un paciente polimedicado, antes de renovarlle o tratamento, corresponde facerlle as analíticas que toquen, corresponde ver cal é o seu estado de saúde mínimo unha vez ao ano. En moitos casos, incluso con menos tempo. Se reforzamos o servicio de saúde, se reforzamos a atención primaria, excusamos o servicio de prescripción, porque o que sí que non... Este servicio de prescripción, eu, cando vostede o comentou, informeime de como se plantexaba que funcionaría. Hai situacións nas que un paciente pode pedir a prescripción dunha receta que o mellor non necesariamente deberá pasar pola revisión do médico, pero ese tipo de recetas non as poden poñer. Póñolle un exemplo. Persoa con alerxia estacional que todos os anos, cando chega a primavera, lle poñen os antihistamínicos. Pois esa prescripción non a pode facer a unidade de prescripción de recetas, debe a facer o médico de cabeceira, porque cada ano é unha prescripción nova. Entón, a unidade de prescripción de recetas non está capacitada para facer esa renovación. A unidade de prescripción de recetas está capacitada para renovar os tratamentos de longa duración. Os tratamentos de longa duración sempre deben levar un seguimento. Entón, a nós, de verdade, que nos fastidianos non secundar pedir un servicio para o Concello. Ademais, cando somos os primeiros que vemos que a sanidade pública está colapsada. Pero creemos que esta non é a vía. A vía non pode pasar por empeorar os servicios de saúde. A vía ten que ser única e exclusivamente o reforzo das plantillas de personal, que agora mesmo é donde está fallando. Este retraso que hai para pedir recetas, non para pedir recetas, pero xa lle digo, na aplicación eu puxeno para recetas, pero tamén o puxen para consulta, e non me deixa. Eu a día de hoxe non podo pedir nin recetas nin consulta. Teño que ir por urxencias, aínda que o meu problema non sexa unha urxencia. Daí ven o problema do colapso da sanidade pública e, sobre todo, da atención primaria, porque, ao final, por unha carraspeira, temos que ir por urxencias, e todos sabemos que por unha carraspeira non fai falta. Pero se nos deixamos ir, igual se nos complica o asunto. Eu, de verdade, parece moi lóxico e moi doado de entender apoiar que se pida un servicio para muros, pero é que neste caso eu creo que é un servicio que empeora. Eu e máis o noso grupo como Bloque Nacionalista Galego creemos que é un servicio que empeora a sanidade pública. A prescripción debe ser feita por técnicos competentes, por médicos titulados, non por técnicos de saúde. Os técnicos que o Sergas plantexa que estén nesta unidade de prescripción son licenciados en medicina sin ter feita a especialización. Un licenciado en medicina, evidentemente, ten coñecementos, pero ten os coñecementos necesarios para levar a cabo o seguimento dun paciente polimedicado. Ten os coñecementos necesarios que precisa ter un médico de atención primaria. Porque moitas veces eu quero facer aquí un alegato en defensa aos médicos de atención primaria, que son as especialidades que menos escollen e son os máis necesarios, porque queda moi guai dicir que eres cirujano, pero ser o médico que está en primeira fila igual é o indispensable. Moitas veces pensamos que guai ser parece que sona mellor, non? Dicir, son ciruxano plástico. E a min pareceme que ten moitísimo máis mérito dicir, pois mira, son o médico de cabeceira dun concello como Muros de 8.000 habitantes que triplica a poboación no verán, que non se reforza a plantilla no verán.
a realidade é que fai falta axilizar as recetas, sí, pero con médicos, non con unidades para renovar recetas sin máis. Eu de verdade entendo a súa boa intención, pero a sanidade pública non se pode defender así. Señora Gonzalo. Ben, temos a miña compañeira. Bueno, eu a verdade é que sí que estou de acordo nunha cousa con Manolo, é que si eu teño na miña casa xente que ten medicación crónica, si é certo que lle tardan moito en dar en dar a cita médica para o tema da medicación. Pero en ambos casos, antes de darlle a medicación, teñen que pasar polo centro médico porque teñen que facer analíticas ou que sea un deles. O outro, modifícaselle a medicación, de unha ten que tomar máis, e outra ten que tomar menos, todo eso. Entón, sí ou sí, teñen que pasar polo centro médico. Eu creo que eses facultativos médicos que van coller o teléfono podrían estar traballando no centro médico tranquilamente, en vez de traballar 4 ou 5 horas en X tempo, pois cando se acumulen moitas citas, se os tes aí, as citas van se reducir, sí ou sí. Que non estaría mal ter os dous servicios, o sea, ter máis médicos e ter este servicio tamén. Non digo que non, pero eu creo que é un taponamento total, o sea, é un parcho, é dicir, vamos parchear con isto, e xa está, os médicos pois que queden todos nas súas casas. Creo que pensamos as dúas igual en este tema. A moción a verdade é que non a vemos moi adaptada a muros ahora mismo. Sí. Señor Laguarda. Sí, vou Seu correndo. turno. Bien, comprendo o razonamento político por parte do BNG en base a manifestado pola presidenta da corporación. Bien, vamos a ver, vou insistir pouco, moi pouco máis, isto é o que hai. Alguén ten escrito que hai que sacar a burocracia das consultas. Sabémoslo ben, que parte cando un vai de consulta, pois casi a mitad do tempo pois a leva o médico pois encima do ordenador, ou completando datos, ou buscando formas. Bien. Que tiveron problemas que non se conoce que se teñan problemas cas recetas. Bueno, non sei en que parte do pueblo se vive para non saber que hai cantidad de xente que ten problemas cas recetas. Ben, estes gabinetes, en principio creo que o crearon en Conxo, pero hai moitos máis. Efectivamente, son médicos, pero sin ter o mesmo, pero teñen, bueno, pues, amplia capacidade. Aquí se fala de prescripción, pero aquí se trataría de renovación de un tratamento. A renovación pois, pasa de maneira inmediata de que a persona, o profesional médico que vai ver, que vai atender esa solicitud de renovación, vai ver todo o seu expediente médico. Pois se o médico lle dixo solamente para un ano, bueno, pois solamente para un ano ou para 6 meses. Ou se se fala do antihistamínico, pois o outro vais a dar perfectamente conta de que recetado no mes de, no mes de abril, pois non lle vai a recetar outra vez no mes de outubro. Cousas do máis normal e prudente. Igual me explico mal e non se me entende, e me gustaría que alguén, outro día alguén dixo que era sanitaria, bueno, e que se me diga a ver en que nivel de Glasgow estou. Perdón, que nivel? Nivel de Glasgow. Usted sabe o que é. De campana de Glasgow. Sí, usted sabe o que é. Depende de para que, depende Vale. de que sexa do que estamos Que falando. se me diga así da miña expresión, pois se me está entendendo tan mal, porque podo estar sufrindo agora mismo de unha afasia da que non sei nada de nada. Podo estar sufrindo agora mismo unha afasia. Pero vamos, son temas que eu, con todo
con todo, me quedo perfectamente moi conforme e moi satisfeito con que ao menos se houbera debatido a moción. Me quedo perfectamente conforme. Despois, xa habrá quen poda decir por aquí ou alá me gustou ou non me gustou. Que hai que ter máis médicos? Cierto que sí, pero eu non estou aquí para defender a Xunta de Galicia. Son eles moi competentes para defenderse e armar unhas e armar outras. Digo, pode que sea competencia de outros ou outras, pero non é da miña competencia en absoluto. Eu son un crónico. Teño un problemita, dicir, tomando como lle chamamos, de nombre propio Pixabán e de nombre impropio Eliquís, ou doblemente. E teño cando me teño que renovar, me renovan todo, menos o dichoso Eliquís, que ten que pasar pola farmacia do centro. Ten que mirarme, etcétera, etcétera. A farmacia, supostamente, me podrá dicir en algún momento, antes de outra vez, pasa por aquí que che quero facer unha extracción a ver como estás de electrolitos. Pode ser. Depende do que quieran mirar. Claro, tamén de electrolitos. É así, facede, acontecede, pero eu me quedo moi conforme con facer esta solicitud. E xa habrá quen diga se estuvo ben que eu a presentara ou estuvo mal que non se atendera. Non sei o momento xa se dirá o que sí. Moitas gracias, presidenta. Partido Popular? Bueno, está claro que por uns motivos ou por outros o resto dos partidos non vemos a necesidade ou o obxectivo de implantar isto porque falten médicos, porque as recetas a xente teña que pasar antes por as consultas. O que está claro que é un problema que está arriba da mesa e nós tampouco somos quen para dicirlle a unha persoa que acaba de estudiar 6 anos se es vai ser cirujano, ser médico de familia. Son decisións que toman os estudiantes, como vostede decideu estudiar o que estudiou eu igual. Entonces, por desgracia, non elixen esa especialidade, quizás xa un problema tamén do que, bueno, de como se están tratando ou as clases que toman nas facultades, non o sei, está claro que é un problema, pero que, xa digo, por uns motivos ou por outros, con respecto a acudir ao centro médico, non só existe as consultas de mañán e as urxencias, hai médicos que están facendo prolongadas que eu, de verdad, si chamades vos collen, danvos cita para tal. É o que podo dicir, porque hai médicos que están facendo a prolongada, están sustituíndo os de vacacións. Eso sei con certeza. Non será suficiente? Pois seguramente, co volumen de población do verán, pero vamos, nós vamos a externos, xa eu digo que non. Señor Lagoa, primeiro, a ver, é complicado explicar aquí en pouco tempo como vai o sistema de prescrición e de renovación de recetas. Por lei, a parte do programa que utiliza a Xunta, bueno, que é o sistema de receita electrónica que se utiliza, a lei tamén fala do tempo máximo polo que se pode prescribir un medicamento. Ningún medicamento se pode prescribir de maneira eterna, por moito que sexa crónico. Evidentemente, isto faise para salvagardar a saúde dos cidadáns. Vostede puxo aquí un exemplo, non é que pase pola farmacia, pasa pola inspección farmacéutica, pero o caso do medicamento que vostede comenta é un caso diferente a ese. O seu é un medicamento que precisa visado farmacéutico. Xa está noutro tipo de medicamentos. Hai medicamentos de moitas clases distintas no que é a parte legal de prescripción. Normalmente a inspección farmacéutica visa todos os meses. Hai veces que visa máis tarde do que sae a receta e por eso teñen que esperar a que saia o visado da inspección farmacéutica, pero estas unidades non son unidades de visado. De feito, sí deberíamos ter unidades de visado no Concello de Muros e non ter que depender de Noia ou non ter que depender de Santiago cando non está o inspector en Noia ou non ter que andar, digo yo, porque
Ocorre moito nas farmacias de ter que andar chamando a ver en que hospital está un inspector que che poida visar uns pañales. Xa non falo dun tratamento como un eliquis, sino uns pañales. Os pañales a maior parte deste tipo de produtos precisan visado, e na maior parte dos casos este visado responde a unha contención do gasto. Hai moitos outros casos nos que responde a características médicas. O eliquis ten as dúas versións. Precisa un seguimento médico que ten que visar un inspector farmacéutico, pero tamén é un medicamento caro, entón precisa unha contención de gasto. Cos pañales é contención de gasto. Ninguén lle vai facer mal usar un pañal máis un día. Pero para conter o gasto farmacéutico, o que se fai é exixir este visado. Este tempo máximo de prescripción faise así para que exista un seguimento, para que o médico de cabeceira ou o especialista que corresponda, moitas veces o especialista nin siquiera pode ser o médico de cabeceira, ten que ser un médico especialista. Depende do tipo de medicamento, non sei se a vostede lle surxiu algunha vez, pero hai medicamentos que non se poden renovar sin que antes che vexa o especialista da área. Entón, estas unidades de prescripción é, como lle dicía nun principio, tapar o raposo con fieiras. Hai que completar a plantilla de médicos, hai que ter unha plantilla de profesionais completa. E se temos unha plantilla de profesionais completa, estas unidades non teñen sentido. Estas unidades só teñen sentido cando a plantilla de persoal é deficiente. Para poder renovar esas 4 cousas que non precisan o mellor un seguimento tan estricto, e ainda así precisarían. Ou cando tarda o médico en darche cita, porque a cita de revisión deberase facer todos os anos. Si que é certo que imagínese que a vostede lle toca a revisión agora en agosto, lle pasa como a min que non pode pedir cita. Pois entón teremos que recurrir a estas unidades de prescripción. Pero é que o sentido destas unidades de prescripción, que por certo extrañame que o Partido Popular non as defenda, porque é unha medida delas. O problema dos médicos de familia non é o que estuden nas facultades ou o que non. O problema dos médicos de familia son as condicións nefastas, as condicións laborais nefastas que teñen no SERVES. Ese é o problema dos médicos O de familia. resto di usted, punto. Sí, moi ben. digo eu e di nos datos. Moi ben. Non é di usted, punto. Digo eu e di nos datos. Cando os médicos de familia están emigrando para incluso para outras zonas do Estado español, onde se lles paga mellor, pois igual o problema non é só a vocación. Vostedes antes falaban das plazas MIR, que había que crear plazas MIR, cando viron que a mitad das plazas MIR quedaban desertas, agora din que será que non nos motivan nas facultades. Nas facultades motívanos. O que non nos motiva é o futuro laboral que se lle presenta. Non me vou estender moito máis porque, bueno, creo que a explicación deste punto non se pode facer de forma lixeira. É preciso afondar en por que nacen estas unidades. Estas unidades, esta proposta da Xunta, nace en resposta a unha carencia estructural, e nós non podemos defender tirar polo camiño rápido. Nós temos que defender tirar pola calidade da atención primaria e pola calidade da sanidade. Estas unidades van en contra da calidade sanitaria. Entón, non imos a votar en contra, porque pois cando non hai ningún servicio, pois tapémolo raposo con fieitas, pero non a imos a apoiar tampouco. Entón, nós témonos que abster, porque non parece raro e pode resultar extraño non apoiar servicios para o noso concello, pero que neste caso creemos que é un servicio que vai en contra da calidade asistencial. Partido Socialista. Bueno, nós vamos a concluir dicindo que despois dese debate o que si estamos todos de acordo, tal e como dixo a miña compañeira, é que
hai medicamentos que non se poden prescribir ou volver a prescribir sin unha revisión médica. E os outros que sí se poden volver a renovar é tan fácil como ter un programa de ordenador que o paso do tempo é el despertador. O sea, o paso do tempo funciona de forma automática. A conclusión é a seguinte: necesitamos máis médicos e vámonos deixar de chiringuitos que non funcionan e que ademais despois de todo o que oímos aquí hasta incluso podían ser prexudiciais para a saúde. Relator? Señor Lagualbo, pecho o turno de intervencións. Non vou aportar nada novo, pero que quedou explicado e por unhas razóns ou por outras, pois non impacta. Pouco máis que decir. Me quedo conforme que me curo en salud, si vale a frase, habendo presentado esta moción. Os argumentos daqui ou da lá ou da colá poden ser máis ou menos válidos, pero usted acaba de decir, non votar a favor de un servicio para muros, pois claro, non montar, o seu é un razonamento inteiramente político que eu lle respeto, que pudera entrar a outro tipo de debates que non proceden ahora mesmo. Nada máis, se é o caso, poña a votación o tema e listo. Pasamos a votar entón. Votos a favor da moción? Abstencións? Pois queda aprobada a moción co voto do señor Lagualbo. Moitas gracias. Ben, pasamos agora ao sexto punto da orde do día, a moción presentada por Muros Centrado para instar a Xunta de Galicia e ao Servicio Galego de Saúde a inclusión do Concello de Muros no programa de hospitalización a domicilio ADO. Señor Lagualbo. Bien, presentada a moción, no seu momento estou o ADO. Bien, o ADO é un servicio de hospitalización a domicilio, un modelo asistencial consolidado no sistema público de saúde, non é solamente propio de Galicia, sino é propio de outras comunidades. A través deste servicio permite prestar no propio domicilio do paciente unha atención sanitaria especializada equivalente á hospitalaria para aqueles pacientes que compren con criterios clínicos establecidos. Ben, por aquí e por allá, de remate, estou pedindo se insta a Xunta de Galicia ou as Sergas a incorporar o Concello de Muros á área de cobertura do programa de hospitalización domicilio ADO. Na moción hai uns mapas, prácticamente todo Barbanza está incluído, a zona de Santiago, por suposto, e todo o que é a zona de... Alguén me di que este mapa é un pouco antigo e que outros está incluído, pero cheguei a confirmar. Sea por o caso de Muros, Outes, Mazarico, Santa Comba, todo o que é prácticamente parte de costa e interior non están incluídos. Se trata de que o servicio poda ter Muros, Muros pertenece á área de Santiago Barbanza, existe unha población especialmente envellecida, elevado número de persoas con enfermedades crónicas ou pluripatolóxicas, a distancia hospitalaria é que é, dentro Muros é concello dentro da súa área sanitaria e ten o maior estadísticas, están aí un gran número de doentes de cancro. É un municipio presente importantes dificultades de mobilidade derivadas da súa dispersión xeográfica. Te pido ao pleno da corporación que aprobe esta moción e se lle pida á Xunta de Galicia a quen corresponda dentro da Xunta a que Muros sea incluído no programa de hospitalización a domicilio ADO. Rematou? Señora González. Pois neste caso, efectivamente, este programa está implantado no caso que nos ataña a nós, na zona de Barbanza e Santiago. De Barbanza quedan varios concellos por incluírse neste servicio, pero recientemente saleu na prensa
un responsable da área pois dicindo que nos meses de outubro, novembro deste exercicio esperan chegar a Carnota, Muros, neste caso Outes, que está aí a medias, Mazaricos e Santa Comba. Estarían xa todos os concellos da nosa contorna incluídos neste servicio. Polo tanto, bueno, hoxe esta moción si caímos a apoiar, pero que sepan que, bueno, que por o que sale nas novas é un servicio que xa está pendiente de implantarse tamén nos concellos que faltan. Ben, nós imos apoiar, digo xa de primeiras, que nós imos apoiar absolutamente esta moción, porque xa no ano 24 lle fixemos de área de servicios sociais petición aos responsables deste servicio de que se ampliase o servicio ao noso concello. Naquel momento o que nos contestaron foi: existe o Plan Galego de Hospitalización a Domicilio. Indícanme que o servicio de ADO está localizado no Hospital Gil Casares e ata 25 km da unidade. O que se poderían ter son cuidados paliativos se fose necesario. Seguimos insistindo e quedamos sen resposta. A parte de non contar con este servicio, o Concello de Muros é tamén o concello máis distante do hospital de referencia, polo que o agravio é doble. Non temos o servicio e ademais somos os que máis lonxe están. Trasládanos, corríxeme Mario se me equivoco, que isto tamén depende do centro de saúde, que ten que haber petición por parte do centro de saúde, foi o que nos dixeron no 24, cando nos diriximos a eles, tentamos tamén falar co centro de saúde, porque a poboación así nolo trasladou máis dunha vez. Eu vino de cerca con unha veciña, creo que Mario, que a ti tamén che deixou bastante marcado cando unha veciña nos dixo: eu pídovolo non para min, porque a miña xa vai a morrer sin o servicio, pero para os que veñen. Entón, pois un pouquiño en honra a esta persoa que non lo veu pedir no seu día, nós temos que apoiar a moción. Cremos que é indispensable, que non é normal que a día de hoxe, habendo os medios que hai, e tendo 2 centros sanitarios no noso concello, alguén teña que estar 10 días, 15 días nun hospital simplemente para levar un tratamento hospitalario cada 8 horas, como pasa moitas veces, claro, sabemos que hai fármacos da administración hospitalaria que tes que estar ingresado para recibir o tratamento. Iso pódelo ter na casa se tes o seguimento adecuado. Evidentemente non é necesario o seguimento adecuado e por eso é necesario o servicio. Non se pode tomar todo a lixeira. Nós imos apoiar a moción sen dúbida ninguna. Como xa te dixen, xa no 24 a pedimos dende servicios sociais. Teño aquí comigo os correos que se intercambiaron. Naquel momento dixéronnos que se porían en contacto connosco dende a xerencia, pero nunca se puxeron en contacto. Quero dicir tamén que fai uns meses eu tive unha reunión co conselleiro de Sanidade. Esta foi unha das peticións que se lle fixo tamén, que se lle trasladou tamén naquel momento. Eu as novas que tiña era que a Muros non chegaba nesta remesa que queren ampliar en outubro, que ainda non chegaría a Muros, se cambiou, pois benvido sexa ese cambio, porque é moi, moi necesario, xa non só para paliativos, que todos sabemos os atrancos que conleva estar nun hospital. Unha persoa no hospital, sobre todo na xente maior, desoriéntase moito máis que cando está na súa casa. E si ben os cuidados hospitalarios son indispensables, son necesarios, todo o que poidamos facer para mellorar a calidade de vida dos doentes, que así sexa. E neste caso creemos que é un servicio
que xa ven tarde, que se debería ter implantado fai moito tempo, e que por parte do Sergas débense de poñer todos os esforzos para que así sexa. E conta, señor Lago Álvarez, con todo o noso apoio para ele. Señora González. Si, nós tamén vamos a apoiar esta moción, como non pode ser de outra maneira. Non ten sentido que este programa de hospitalización a domicilio deixara fora o Concello de Muros, pero non nos extraña, porque cada vez que a Xunta de Galicia ten que decidir calquer tipo de servicio, sempre se olvida de Muros. En este caso, o da hospitalización a domicilio, vexamos as carreteras, que creo que son as únicas que quedan en este estado, non sei cal é o problema que ten co Concello de Muros, pero en su línea, como sempre, repartimos, pero a Muros nunca lle chega nada. E neste caso, pois tamén vamos a votar a favor esta moción e a ver se por fin é verdad que este programa chega ao noso Concello. Señor Lago Álvarez. Pola miña parte, visto o parecer dos grupos, non teño máis que aportar. Señora González, quero un segundo turno. Nada, pois que esperemos que efectivamente que as novas sexan que se implanta tamén nos concellos que faltan da nosa contorna próximamente nos meses vindeiros ojalá non tuvéssemos que utilizar este programa a ningún veciño nunca, pero os datos son os que son e nos xa lle dixemos tamén que vamos a apoiar a moción. Pola nosa parte non nos imos repetir, imos apoiar a moción. Señora González, quer... Non, nada máis. Ben, señor Lago Álvarez, quere pechar o turno ou pasamos a votar? Me dou por pechado, non me dou por pechado, pero Pechar o turno de doume intervencións. por satisfeito, xa está. Pois pasamos a votar. Votos a favor da moción? Pois queda aprobado por unanimidade. Ben. Punto 7, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Son eu. Si ou si non, falábamos antes do tema de ratificar por parte ahora mesmo do Pleno o acordo de 28 de xaneiro de 2021. Concretamente, o Pleno da Corporación, que adotou o acordo por unanimidade, xa manifestado, condenar a represión aplicada pola ditadura franquista nese concello, así como o apoio a todas as vítimas da mesma localidade. Segundo, creación dunha comisión na que estén representados todos os grupos políticos da corporación e que conte co asesoramento da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia para a revisión do nomenclátor das rúas de Muros, os efectos de comprobar a súa adecuación á Lei de Memoria Histórica e elaborar a proposta de modificación de ser o caso. Terceiro, instalar tanto no lugar de anido como en Vieta unhas placas conmemorativas nas que se van a constar que neste lugar existe un campo de concentración do réxime franquista entre 1937 e 1938. E aquí, dentro desta ratificación, dentro do conxunto da moción, poder incluir as tres propostas de un lado e de outro, o estudio, e que dita comisión se encargue tamén de proceder ao estudio do dictamen da comisión informativa xunto cas propostas feitas polos diferentes grupos. A emenda do DNG, a omisión do Grupo Popular falando do 8 de maio e do 31 de outubro, e a emenda do Partido Socialista. Incluir para que esta comisión fai destas cousiñas, para que nos poñamos. De acordo? Entón, quer presentar unha moción de urxencia Sí. ratificando. Eso. A súa proposta era a ratificación do acordo. Sí. Pero, ademais, incluir o... Esta comisión, As na proposta peticións. aquí, perdón, di que representación de todos os grupos políticos e que conte co asesoramento da comisión de Tumatal para a adecuación da Lei de Memoria Histórica e elaborar a proposta está referido tal. Abrir máis esta comisión, unha redacción de 2 líneas, que incluya que esta comisión fale tamén destas propostas feitas no seu momento, tanto no pleno como na comisión informativa. Non, estamos en mocións de urxencia. Pois eu creo que é un robo. Non, Está presentando unha moción que non é moción, que é un robo. Está presentando unha moción de urxencia. Que para mí é un robo. Vamos a falar primeiro da urxencia, porque Sí. vostede presenta unha moción por urxencia. Entón,
Claro, O intento, quixera, si queren, incluir, si aprobamos isto, bueno, facultad plena para a alcaldesa, que xa ten ahora mesmo, sin necesidade de aprobar, de poñer en marcha esta comisión. Tan só estou pedindo que tamén a comisión fale de algo máis. Estamos facendo unha moción que se retiraron 3 puntos. non. O señor Lago Álvarez traía unha moción para presentar por urxencia Retirou. que traía os puntos da emenda do BNG, traía aquela moción do ano 21 Sí. e agora volve presentala por urxencia. A del tamén. No. Vostede presenta por urxencia A ratificación do acordo do a ano ratificación do 2021. acordo. Si se quer, A ratificación. que esta comisión que se crea en base a este acordo teña competencia para falar do que xa falaremos grupo. Tanto da proposta do BNG como para a proposta do Partido Socialista como a proposta do Partido Popular. Non máis. Bueno, Non é máis. vamos a debatir a urxencia primeiro. A ver, é que eu creo que fai cantos puntos para atrás? Pois 3 para atrás, quedamos en todos retirar esta temática, por dicilo así, non esta moción, para falalo de outra maneira, incluir todo eso, bueno, valorar esa comisión e todo eso. Entonces agora extrañanos pois que a ausencia fora de 5 minutos, bueno, de media hora. Non llevemos ausencia. Se quedamos todos de acordo en que se debatía de outra forma, pois a verdade é que é volver á mesma o mismo. A nos, pois, pásanos un pouco mesmo no relativo a urxencia, porque que acabamos de quedar en poñer unha data para facer a comisión e traer unha proposta. Claro, a ratificación dese acordo é un acordo que o BNG presentou en pleno, e por nós claro que se propón a ratificación, pero entendemos que sendo os primeiros que propuxemos que se faga entre todos os grupos, pois tamén entendemos que agora, aínda que sexa a ratificación dunha moción nosa, deberamos sentarnos todos a falar, xa que se propuxo. Partido Socialista? Primeiro, nos non vemos ausencia, porque acabamos aquí de decir que vamos a crear unha comisión tal para falar deste tema. Entonces, xa está acordado, xa acordamos. Non vemos ausencia. E despois, non é unha moción do BNG, é un acordo plenario. Estamos falando dun acordo plenario, non dunha moción do BNG. Dun acordo plenario que é firme. E un acordo plenario que é firme non existe ratificación posible. Xa é firme, é inamovible. Non se pode facer nada con el. Non se pode cambiar. Ainda que non se ratifique aquí, nós non podemos cambiar un acordo plenario e con un novo acordo. É un acordo plenario. Punto, non hai ratificación de un acordo plenario, non dunha moción do BNG, Estamos falando do acordo plenario. Vale. E despois, urxente. Nós non vemos que sea urxente, porque acabamos de acordar entre todos os grupos que íamos facer unhas comisións e xa está acordado. O sea, vamos a volver con lo mismo, o sea, retiro, pero ya non retiro, ahora la presento outra vez e vamos a ser serios, que é o pleno da corporación. Unha cuestión de orden que non poda. Señor Lago Álvarez. A ver se eu estou un pouco. Non estou tal. O señor secretario, ao quedar sobre a mesa, que é o que se acordou? Acordouse crear algunha comisión para... Ao quedar a moción que eu presentei, que é o que se acordou? Non. Se acordou crear unha comisión. Se acorda todo. Vale. Claro, señor Lago Álvarez, no momento no que vostede se ausentou, aquí propúxose a creación dunha comisión. É certo que estaba vostede fora nese momento. Bueno. Sai un momento no receso e propúxose a creación dunha comisión e incluso eu dixen vamos a poñer xa data para que non se nos escape do calendario.
e propúxose a creación dunha comisión de seguimento para traer unha proposta conxunta. Vale, pero acordouse a creación desa comisión? Non se acordou. Non se acordou. Vale, Falouse durante o receso, non se acordou e non se votou. vale, pois iso é o que non se me pode reprochar a mí. Por iso ahora mismo estaba pedindo que estou no turno de palabra, non? Sí, estou. xa lle toca. Sí. Non se pode reprochar ahora mismo que dicir, eu que pretendía era unha ratificación desto, está claro. Ben, isto. Dicir, a mí me pesa moitísimas veces que constantemente se este aplicando non fixeste tomar. Pero isto era responsabilidade do Partido Popular. A principio de xaneiro do ano 2021. Pasou o 2021, pasou o 2022 e pasou o tanto que fora do ano 2023 para cumprir un acordo corporativo que non era ninguna cousa rara nin extraña para que ahora mismo se veñan a poñer pero. Vamos, é que non encontro xustificación a postura, vamos, de ninguna maneira. Non encontro xustificación a postura. Aquí alguén fallou. Efectivamente, é un acordo adoptado pola corporación que sigue vixente. É dicir, en calquer momento alaban as placas, en calquer momento esa comisión de toponimia, en calquer momento, bueno, xa foi condenar a represión, etcétera. É perfectamente. Tan solo, é o que pretendía, nada máis que eso. Xa que non se acordou, bueno, foi fora de, digamos, fora de micrófono, que non sabía, incluir en esta comisión da moción, incluir os pareceres de un grupo, de outro, a debatir esos pareceres. Bien, se non é así, me quedo con que é un acordo firme e que a comisión xa se facerá como se paga, etcétera. Entonces, en consecuencia, retiro a presentación da moción por urxencia, que é unha moción por urxencia, que non é un rogo, É unha moción por urxencia. É moción de moción. E iso do rogo queda moi bien, bueno, non sei onde, da igual. Teñamos paz, buscad morten e posmortem. Seguimos. Hai máis mocións por urxencia? Non? Pois pasamos á parte de control dos órganos de goberno e fiscalización da xestión dos órganos municipais de goberno. Oitavo, dar conta das resolucións da alcaldía número 582/2026 do 19 de xuño a 668/2026 do 17 de xullo de 2026 e das xuntas de goberno local número 13 do 26 de xuño, número 14 do 9 de xullo e número 15 do 15 de xullo e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Damos conta. O noveno, rogos e preguntas. Rogos e preguntas do Partido Popular. Ben, pois hoxe temos que empezar por a Ponte de Baristo. En plenos anteriores, no anterior, xustamente, o compañeiro de Muros Centrado preguntoulle polo estado da Ponte de Baristo. Díxolle que se arranxaba cada 15 días, sigue mantendo eso. Dixo tamén que foran técnicos a vela. Que técnicos foron? Hai informes desas visitas? Porque pasado únicamente un mes está pechada en plena época estival. Que criterios cambiaron para que os servicios técnicos recomendaran agora o peche total da pasarela? A inspección que di que se fixo antes do verán, en que consistiu entonces? Segundo a súa publicación de onte, dixo precisamente... Perdón? Fago as preguntas do punto ou quere contestar unha a unha? Non, pois faga que de contas. Di que foi precisamente no transcurso desas tarefas habituais cando se detectou unha deterioración estrutural. Quere dicir entonces que, sendo isto así, puxo en risco a todos os veciños e visitantes que pasaron despois desa inspección? Queremos ou rogamos que nos dé os informes que din tamén nesa publicación que o tránsito peonil ordenado non suporía perigo. Dende onte, que medidas se tomaron para solventar este problema? Van tomar as mesmas medidas que fixeron co arranxo da pasarela de Louro? Ben, mire, voulle ser sincera. No mes de maio, máis ou menos... Espero. Non me corto un pelo en ser sincera. Justo me canta las verdades. Dicíame meu avó desde pequena, non me queren mis compadres porque le canto las verdades. É o que lle pasa a vostede comigo.
Pero bueno, díxolle, hai por maio, máis ou menos, mandouse a arquitecta que temos no concello e máis o aparellador a que fosen revisar tanto a Ponte de Louro como a Ponte de Barís. Foron facer a revisión da Ponte de Louro e foron facer a revisión da Ponte de Barís. Trasladáronos de forma verbal o que había e de forma verbal dixéronos que non había risco na Ponte de Baristo. E aí teño que recoñecer que foi erro meu que como me dixeron que non había risco, non lle pedín que me puxeran por escrito. Me dixeronme non hai risco. Vale, non hai risco. De feito, eu aquí defendín que non había risco. Cando onte, despois dunhas tarefas de recambio de táboas, os traballadores municipais nos trasladan a súa preocupación por un punto concreto, pídolle ao aparellador do concello que vai a revisar a ponte. Onte pola tarde, el foi revisar os traballadores do concello, dimo máis ou menos sobre as 11 da mañá, eso das 12:30 unha, vai o aparellador, digo yo horas aproximadas, vai o aparellador a revisar a ponte e ás 2:30 chámame por teléfono dicíndome que a ponte está moi mal e que hai que pechar urxentemente o tráfico por ela. El trasládame de forma verbal, claro, ir de un en un non pode ter mal, pero a ver quen se asegura que non vai a pasar, que non van a pasar motos como pasan, aínda que non se poida, que non vai a pasar un grupo de xente, que non se vai a colgar xente das barandas, porque todos sabemos que é unha pasarela, pero tamén todos sabemos o que pasa ali e sabemos que, bueno, que hai xente que se tira da ponte e demais. Máis ou menos a eso das 3:30 da tarde, o técnico, o aparellador municipal, envíame, de forma informal, pero sí que me enviou un audio para que quedase constancia do seu parecer. Fai o informe, digamos, de forma verbal, pero deixa constancia porque mo manda por teléfono. E esta mesma mañá, según me manda o informe, eu xa me poño en contacto coa área de seguridade cidadá que vai inmediatamente a pechar o paso da ponte. Xusto. Porque a xente ten a mala costumbre de ir quitar unhas vallas que din non se pode pasar por peligro. Pero comprenderá que aí, pois, o mellor a educación hai que darla na casa. Pero eu non podo darlle nas mans a xente por quitar unha cinta. Eu teño que dicir que non se pode pasar. E quen rompe a cinta e pasa, vai, ao final non é baixo a súa responsabilidade, porque sí que é baixo a súa responsabilidade, pero se crea un perigo, se a ponte cae en riba de alguén, as responsabilidades van máis alá. Pero bueno, a responsabilidade individual existe. E a xente ten que saber que non pode quitar as cintas. Hoxe pola mañá, o técnico fai o seu informe, que o teño aquí. Este informe, a parte das fotos, di cales son os problemas estruturais. Hoxe pola mañá xa foi a policía local poñer cintas de novo. Hoxe ás 4 da tarde xa me mandaron a min tamén fotos de que xa estaban as cintas rotas e había xente tirándose. Claro, comprenderán que aí escápasenos un pouco das mans si temos que ter a un policía na porta da ponte de Baristo dicindo por aquí non pasades. Creo que tamén hai que apelar un pouquiño á responsabilidade de cada un. Este informe fálanos do deteriorada que está a estrutura. O problema non son as tablas había unha que estaba un pouco desgastada. O problema é a donde se anclan as tablas. O problema son os ferros que están debaixo das tablas. A simple vista non parece, porque a varanda é toda de inox, o inox vese ben, pero debaixo da madeira e do inox hai ferro. Eso é o que está totalmente carcomido. Pero é que ademais fálanos o informe, e aquí non me vou estender demasiado porque igual meto a pata, porque non é, eu non son enxeñeira, pero o aparellador o que nos traslada é que, sobre todo, non donde máis se ve, sino na xunta, sabemos que a ponte fai como unha esquina,
que esa xunta na que fai a esquina é onde máis sufre a estructura polas distintas tensións. Non lles vou explicar as tensións porque non é a minha área, non a controlo. O aparellador, que ao final é quen controla, dinos que esa zona é a que máis risco corre, que o deseño da ponte non é o adecuado, é que, ademais, as conclusións son moi claras, e leolle as conclusións. A vista do estado de conservación da pasarela peonil, do avanzado proceso de corrosión que afecta aos principais elementos estruturais e do elevado risco de colapso existente, considérase plenamente xustificada desde o punto de vista técnico e da seguridade pública a adopción das seguintes actuacións: o peche inmediato ao uso público da pasarela peonil, o valado perimetral da zona afectada para impedir o acceso das persoas, a notificación da actuación ao organismo competente en materia de protección do dominio público marítimo e terrestre, a redacción dun proxecto técnico de demolición que defina as actuacións que se deberán executar e as correspondentes medidas de seguridade, e a posterior demolición da infraestructura baixo a dirección facultativa dun técnico competente, unha vez obtidas as autorizacións que resulten preceptivas. Como verá, como comprenderá, con este informe nós non podemos ter a pasarela aberta. Entón, que se fixo? Pois, home, dende onte que chegou o aviso, xa está o informe técnico feito, xa está perimetrado, e agora hai que redactar o proxecto e pedir os permisos de demolición. Non temos hoxe aínda redactado o proxecto. Sinto dicilo, pero hoxe non está redactado o proxecto. Podo seguir? Sí. Continúa. A visita do arquitecto técnico di que se debeu aos labores de mantemento da brigada. Non chamou un veciño de Esteiro avisando da perigosidade da pasarela? Houbo varias chamadas. Onte, perdón. Non, onte non. Polo menos a min, Está segura? a min non me pasaron o teléfono. Vaille pedir responsabilidades á arquitecta que foi a ver a pasarela pois fai nada e que lle dixo verbalmente que estaba todo de maravilla? Pois probablemente, sí. Probablemente ou sí. Os veciños queren non saber, claro. Non quero saber. Agora mesmo quero saber vostede, probablemente, dígolle. Eu mañá teño que falar con ela. Porque non é só o servicio que dá, sino é o perigo de todos os viandantes durante estes meses. Pois esperamos. A principios de ano mercouse unha máquina barredora limpiadora por valor de casi 30.000 euros. No inverno non se pode usar porque chove. Sabe se na ficha técnica da máquina indican se tampouco se pode usar se hai calor ou se... Vamos, ou se hai unha temperatura elevada? Por que non se usa? Pois mire, agora mesmo non lle podo preguntar, non lle podo contestar por que non se usa, porque hai orde de usar. Pois non se usa. Xa sei. O mesmo que nos preocupan as instalacións pasarelas, os veciños do casco preguntan que vai pasar tamén co cruceiro da Praza do Cristo. Tamén van estar as vallas igual que pechan as zonas de tránsito de Louro. Cando lle avisaron da oscilación do Cristo? Mire, o día que nos avisaron da oscilación do Cristo foi o día que foi o técnico. Creo que o técnico falou con vostede incluso. Porque, ademais, o técnico chegou e dixo o Cristo está vallado, pedireille, a vista do sucedido, eu pedireille ao técnico que me poña por escrito a situación exacta do Cristo. Non ten o que nos di, vale, por iso digo, voulle pedir que o poña por escrito. Dinos que non ten risco, que sí que hai risco cando se colgan as velas, porque ao final é unha estructura de pedra alongada e a pedra non é flexible, entón aí é cando pode ter oscilacións. Dinos que non ten risco, pero a vista do que pasou coa ponte de Baristo, evidentemente, voulle pedir que me poña por escrito que non hai risco. Entonces, a comunicación, a primeira noticia que tuvo foi o día 22, que foi o día que veu o técnico de vacacións. Non lle podo dicir exactamente que foi a primeira comunicación, porque de memoria non a lembro. A maior parte das veces estas comunicacións fanse por teléfono e non queda constancia. Neste caso, non hai constancia desa chamada, polo que non lle podo... Eu dígolle que sí que houbo avisos de veciños que viñeron aquí que non quedaron recollidos, que o técnico foi, evidentemente foi, vostede foi a primeira que veu ali, e non lle digo día, porque non lle digo día que non o sei.
Se supera dicir. Os veciños queixanse de que cando acontecen urxencias, por exemplo, en materia de atascos durante a fin de semana, chaman o GES e ali dinlle que isto gestionas ahora dentro do Concello. Queda entón alguén de garda no Concello para xestionar esta problemática? E se así, rogamos poñan a disposición dos veciños o teléfono que corresponda. Pois mire, a concelleira de Seguridade Cidadá collelle o teléfono ao GES a todas horas. E cando é algo así, o GES suele avisala a ela, non Sana? Cando é o tema cando é dos atascos, entendo que avisan ao GES e o GES comenta a ti. Que dure 4 días. Pero si ali lle din que se gestiona estes problemas desde o Concello e non hai ninguén que reciba o móvil dentro do Concello, non todo o mundo ten o seu móvil personal para chamalo. Hai algún outro teléfono? Pero é o GES quen fala con ela. Estou vos dicindo que o GES dille que se gestiona desde o Concello, pero evidentemente o que sepamos, nin o sábado nin o domingo aquí hai ninguén para recibir esas chamadas. Aquí no Concello. Si chamas ao GES, tes un problema de atascos e ali dinche que eles non poden virche ao sitio a desatascar, que tes que se gestiona dentro do Concello, que chames ao Concello. Si é sábado ou domingo, é ben fácil de entender, ou que non sepamos, non hai ninguén aquí físicamente, entonces decimos, hai alguén que este pendiente desa gestión e que podamos facilitar o teléfono aos veciños? Son varios casos. Fuise varias veces, fui no GES varias veces, durante varios días de semana, pero hai un problema de que hai que facer unha obra. Pero non me refiro a ese caso en particular. Vamos, podemos, estamos, deixamos todo libre que podemos, pero hasta que se abra e se faga esa obra, vai existir sendo un problema. Pero é que non falo do problema así, sino da xestión do problema. Si lle mandan chamar o Concello en fin de semana, a xente que lle pasa, pois queda, a quen chamo no Concello? Pode chamar ao 050 todo fin de semana que non lle colle ninguén. Entonces, pois haberá que buscar unha vía ou dicirlle outra cousa aos veciños, que está claro que eso non funciona. Bueno, este mes apareceron tamén raias amarelas por todo o Concello, en algunha zona máis acertadas que en outras. Que criterios seguiron para pintar todas estas? Hai tamén algún informe? Hainos por escrito? Sí. Podemos acceder a eles? Rogámoslle que non los... Moi ben. Tivéronse en conta as prazas de aparcamento que anulaban con todas estas líneas amarelas? De aparcamento? Que se anulaban. Sí. Sí. Están cuantificadas? Modificadas? Cuantificadas. No, cuantificadas no. Creo que no, pregunto. Porque no pleno pasado, hasta creo que foi vostede que dixo que en Louro non se podía colocar un espello porque anular unha plaza de aparcamento era unha traxedia. No casco os aparcamentos tamén están contados. Xa, claro. Rogamos consideren algunhas delas, se é posible. Vale. Rogamos limpieza da zona da Pallajeira, na silvosa alrededor da fonte, a baixada do mercado, porque houve habilidade para pintar as raias, pero para limpiar non. Praia da Rocha, subida da Igrexa, en concreto unhas manchas asquerosas de grasa que hai na rotonda, da Tremenda, onde collen os usuarios do centro de día ao transporte. Iso non é na rotonda diante da... É diante de Santos, era para que vos... son os contenedores que hai ali, hai unhas manchas terribles ali hai vallas e reixas no cachón desde o amaño da pasarela e tamén lle rogamos que as vayan a retirar canto antes porque ao final os rapaces vanse acabar lastimando. Ten constancia de que os veciños do convento de San Francisco presentaron varios escritos dende Semana Santa por lixo acumulado nos contenedores que teñen ali? Non ten constancia? Agora mesmo, de memoria, non lle digo, pero é que non me soa,
Falolle de memoria. Pois si os presentaron varios e rogamos que retiren os escombros e todo o lixo que hai ali depositado, porque agardar medio ano xa consideramos que é tempo de abondo. Sobre a ordenanza do lixo, que están contentísimas e que é un exemplo estupendo. Saben que, preguntámoslle, contratouse unha empresa externa para revisar o censo do lixo. Non se fixo en tempo, supoñemos, porque as cartas están chegando agora. Teñen constancia deso? Vostede veu esas cartas, sabe quen as firma? Ten constancia, entonces. Pois son. Vale, Pregunta se entonces. temos constancia. Levan a miña firma, botei horas e horas ali Moi ben, firmando as cartas. entonces, como non sabe, ten pouca memoria, que de moitas cousas non se acorda, por iso yo pregunto. A empresa vai seguir cobrando por xestionar as alegacións que teñen que presentar os veciños por erros cometidos por a empresa? A xestión das alegacións está incluída no... Está incluída? Está incluída no contrato xa. Das alegacións está incluída Sí. no contrato. Moi ben. O mantra da legislatura, sabemos algo do camping? Porque planos, recovecos, falta de Mire, documentación e agora Os planos están feitos. Falta definir un par de temas dos pregos técnicos, pero está prácticamente todo listo. Pois se o podemos traer por urxencia, traerase por urxencia, se non virá no pleno de setembro. moi ben. Pero pouco lle falta. De feito, estivemos aí esta semana con ese tema. Rogamos que os municipales, si poden, visiten a zona de Xalfas, porque a pesar de que ali pintaron tamén raias amarillas, non son efectivas, hai problemas cas caravanas e os veciños que viven nesa zona teñen graves problemas para acceder ás súas vivendas. Se é posible, pois que reforcen as visitas a esa área. Rogamos a maño urxente da estrada de Miraflores, porque sobre todo no tramo da Baixada ao Carmen e da Baixada ao Mercado está terrible. E o último tramo da carretera detrás da costa. Rogamos tamén, na medida do posible, a poder ser canto antes, que retomen o amaño desa parte da zona de Solleiros que quedou sin... pois a obra sin licitar por multitude de problemáticas. Esa obra quedou... licitouse, quedou deserta. Non é que quedase sen licitar, é que quedou deserta. O proxecto xa está reformulado, pero ten que volver a pleno para a súa aprobación, porque o ser por obras do POS ten que volver a pleno. Houbo que renunciar a cantidade que daban, a cantidade que estaban pedindo, porque o proxecto real custaba moito máis do que tiñan vostedes en proxecto e agora hai que intentar incluílo pois no seguinte POS. Pois rogamos porque que prácticamente dobla o prezo. Pois rogamos teñan en conta O que proxecto está listo e hai leva que incluílo. moito tempo esa obra sendo necesaria. Avísannos tamén de que hai moitos problemas de accesibilidade na baixada a Nido. Entre coches mal aparcados, a zona estreita, rogamos que tamén revisen esa zona. Na carretera de Anido. A baixada a Nido, sí. Rogamos tamén desratización urxente na zona dos contenedores de lixo que están soterrados ao lado do parque infantil. Nas festas tiraron ali bolsas de basura e agora salen, elefantes. Temos moitas queixas tamén dos vendedores do mercadillo, porque están a vir, o inverno foi como foi, os precios que pagan pois están axustados á ordenanza, chegan e teñen os seus espacios que lle asinaron a licencia ocupados por xente que non ten licencia, que están de forma ilegal e que se aproveitan da afluencia masiva de xente para vender. E moitas veces eles teñen que marchar sin colocarse. Así que fagan un favor e revisen esta problemática. Todos os martes e todos os venres vai a policía local a revisar os postos do mercadillo. É verdad que están tendo pois complicacións, porque sí que hai xente que ven que non, ou incluso xente
que di que ten a licencia e tena sin pagar desde fai 2 ou 3 anos. E, evidentemente, a policía local a esta xente que non ten a licencia en vigor mándalle levantarse. Porque están facendo, están mandando levantar. Hai varias baldosas no paseo en frente á Muradana, despegadas de todo, creo que están incluso apoiadas ali no lateral. Si podedes, pois, o antes posible, polo menos pegar esas. Sobre patrimonio, en que punto está a licitación da capela de San Pedro? Pois, mire, saleu a licitación, quedou deserta, pero xa se aprobou a nova licitación, xa se publicou, terminou hoxe o plazo para presentar ofertas. Bueno, trasladaron-nos que había polo menos unha empresa que tiña interese na licitación. Hoxe rematou o prazo, a ver se o presentou. Pois a seguinte pregunta é: fixo o arzobispado o depósito da cantidade? Sí que fixo. O último día, pero fixo. Capela de San Xosé. Pedíronse os permisos oportunos para as intervencións feitas na Capela de San Xosé que se fixeron recentemente? O que se fixo na Capela de San Xosé foi limpouse. Limpouse dunha maneira correcta e adecuada á historia que ten o retablo? Limpouse. Hai permisos de patrimonio? Non se pediron os permisos de patrimonio. Limpouse a capela. Fixéronse máis Quitaronse a serra. intervencións? Non se pediron permisos. Limpouse a capela. E fixéronse máis intervencións? E hai que facer máis, hai que facer. E van as facer sin pedir permiso a Hai que facer patrimonio? unha restauración completa do retablo. Van pedir permiso? Primeiro hai que facer unha restauración completa do retablo e hai que mirar que é o que se precisa para esa restauración completa. É dicir, que non había permisos para facer as intervencións que se fixaron. Vale. Rogamos tamén na medida do posible que se retome o proxecto da oficina do peregrino na casa que está pegada á Virxe do Camiño, porque promocionamos a Vía Querinísima, o Camiño Inglés, pero estánse nos adiando todos os concellos da contorna. Con respecto á auditoría da luz, pedímoslle en varias ocasións que nos enviase a auditoría, o documento, polo que xa se pagaron 12.000 euros. Como non o fixo, non sabemos o motivo. Pode explicarnos en termos sinxelos a que conclusións chega a auditoría? Cando pediron a Nos auditoría plenos como tal? varias veces, ademais. Pois revisaremos as actas. En términos, explicar en términos sinxelos unha auditoría que levou varios meses a facer, pois non é doado. Vostede estivo nas reunións cos técnicos, porque a convidamos a estas reunións para que os técnicos lle explicasen en términos sinxelos ou máis técnicos as conclusións ás que se chegaba a auditoría. Pero, a grosso modo, porque vostede o que me pide é unha resposta sinxela a un documento técnico complexo, direille que o que nos di a auditoría é que a situación do sistema, bueno, de todo o servicio de alumbrado público en Muros é tan deficiente que resulta que o aforro ao que se pode chegar coa sustitución das luminarias compensa que a hora de sacar o contrato, digamos que estamos en unha situación tan precaria que nos é beneficioso, non é que nos sexa beneficioso, entendámonos, o aforro que se pode conseguir compensa a inversión tanto na sustitución como na xestión. Eu Xa lle digo, isto é a grosso modo porque é un documento técnico complexo. Eu non estuve nunha charla técnica sobre auditoría, estuve en unha charla técnica sobre a estrutura de custes, que non é auditoría, entendo. Pero aí falouse da auditoría. Estaría, imagino, sin facer daquela, porque
Xa estaba feita? A auditoría foi o primeiro que se fixo. Pois ali o que se falou foi da estrutura de A auditoría custos. foi o primeiro que se fixo para poder facer A conclusión todo o demais. A conclusión que chegan é que tuveron en conta todo o alumnado do Concello. Estás segura deso? Tivéronse en conta todo, e máis, dígolle, foron cos electricistas municipais a revisar un por un todos os puntos. A auditoría conta cada unha das bombillas do alumeado público. Vanse sustituir todas? Non, hai algunhas que non fai falta sustituílas. O ano pasado fíxose unha inversión de 55.000 euros en bombillas LED. As que están do ano pasado non fai falta sustituílas, pero a gran maioría sí. A verdade é que pedirlle un resumen sinxelo xa é en fin, un atrevimento pola miña parte, porque iso vai a supoñer, se non me equivoco, corríxame, pregúntollo, máis de 15 millóns para o Concello. 15 millóns de euros. Non eran 15, eran menos, pero é unha cantidade moi elevada, sí. É unha cantidade moi elevada, porque é o que costa sustituir as luminarias. E se queremos ter un alumeado público en condicións, hai que buscar formas de financialo que non sexa pagando a tocateja. Ou prefiren ter bombillas de cando Franco era corneta. Non preferimos ter esas bombillas, o que preferimos é que precisamente sendo unha cousa seria que pode quedar hipotecado o Concello, se estudie da mellor maneira e da maneira máis correcta e máis precisa. Para iso é unha auditoría. Entonces, cando a teñamos diante, que teña ben pasárnosla despois de todas as peticións, pois poderemos seguir debatindo sobre este punto. Sobre a mesa de negociación, temos a acta, pero queríamoslle preguntar, enviaron algunha documentación antes aos traballadores, antes desta reunión? Desta última non se enviou antes. Todo verbal tamén? Tratouse aquí. Verbal? Nesta última mesa de negociación non se enviou antes a documentación. A usted valelle todo verbal, os informes verbales, a RPT verbal, é unha maravilla. Vostede non a fixo nin verbal. Non. A ver, vostede non tivo nin reunións cos traballadores, por Eso é favor. mentira. E vostede ata agora tampouco a fixo, que se sepa. Na acta vemos que xa fala de aplicar as retribucións previstas na RPT e preguntámonos, porque así eles non lo piden. Hai informes técnicos económicos que podan garantir que este incremento vai a ser soportado por o capítulo 1 de persoal? Ou xa o di vostede tamén e xa está? Eu non sei con quen falou vostede dos traballadores. Non vin a acta. Vale, eu dígolle, como... Perdón? Trasladámolo el. Máis cousas nos trasladan, sí. Mire, a RPT agora mesmo non está aprobada definitiva. Se falase vostede cos traballadores que veñen á mesa de negociación, Xa o fixemos. pois entón contaronlle o conto mal ou vostede o traslada mal. Bulos, Que non? pode ser. Igual é vostede que non traslada mal. Non hai aínda un número definitivo, porque non o pode haber mentres as valoracións non sexan definitivas. Non dixo ningunha cifra na reunión? Aproximada. A grosso modo, sí, Ah. porque aproximado non sabemos sabemos. Sabes máis ou menos a cifra aproximada. Pero evidentemente todo iso ten que ser tema de negociación. E hai que traer unha proposta consensuada cos traballadores e consensuada co pleno. Trasladamos... Eu non lle podo pedir aos técnicos que fajan informes do aire. Teñolle que dar números para que fajan os informes cos números. Pero podelle dicir aos traballadores que van cobrar eso sin saber se lle vai a poder pagar. Eso sí, a eles si lle pode facer aos traballadores presentacións ou ofertas no aire. Cos traballadores hai que negociar. Claro que sí. Vostede non sabe o que é negociar porque non o fixo. Non, pero bueno. Fixo vostede, xa se ve. Sí. Trasladamos a súa preocupación, sí, porque falta transparencia nas mesas. Rogamos, polo tanto, pois será os representantes sindicales que veñen á mesa e o resto dos traballadores que son representados por ser representantes sindicales. Por quen vai ser? Rogamos
Home, obviamente. Queres nombres? É eso? Rogamos, se é que existen, nos de traslado das medidas que se van tomar para garantir eses pagos, sexan de unha cantidad aproximada ou xa sexan cunha cuantía fija. Van amortizar servicios? Van amortizar plazas? Ou van incumplir as reglas de gasto? Pois mira, se incumplimos as reglas de gasto para ter os traballadores en boas condicións, benvidas se incumplan. Que quere que lle diga? Nada. Porque o que é unha vergonza é que estiveran vostede 4 anos aos traballadores cobrando salario mínimo. A ver, vamos a chamar as cousas polo seu nombre. Vostede non. Eu estou traballando para que deixen de cobrar o salario mínimo. Pois nos fixemos o mismo. Pois non lle dou resultado, dou porque a día de resultado, hoxe siguen efectivamente. cobrando o salario mínimo. Efectivamente, non nos dou o resultado esperado. Aí ten toda a razón. Vánselle pagar os atrasos a xente que aínda ten pendiente? Cuantías? Por suposto, marco a lei. Hai Pois que pagar. están esperando. Xo sei. Siguen esperando. Moi ben. Coa visita do presidente da Diputación, Valentín, non lle pareceron bastante profesionais a xente, o persoal de prensa que trouxo o presidente? Ou non pensou que por ser do PSOE non iba a salir bastante ben nos vídeos e nas fotos que suele facer, porque tamén levou os seus propios medios que pagamos todos? Pero é que os medios non son meus, son do Concello. E ademais, dígolle que foi unha propia petición do Partido Socialista que estivesen os nosos técnicos de prensa. Que viñaran, que Sí, viñaran. E costou un triunfo que viñaran, porque non podían venir, non podían vir. Oi ben, despois de Muros Miromar tuvemos queixas de asociacións, visitantes e negocios pola modificación das datas. Entón, rogamos, teñan a ben considerar estas queixas cando as fixen para o ano que ven, porque normalmente supoño que a dinámica será a mesma da comisión Xa están fixadas. para o ano que ven. Fixáronse na última reunión. Modificación. A modificación das datas. Parece mentira que vostede compre Pois o debate da modificación das datas. Cando vostedes fixeron algunha edición de Muros Miromar sí, no segundo fin de semana e outra no é que primeiro. dependía de como cadrase San Pedro e o Claro. Carmen. É que Xa, depende pero é que de este como ano cadrase. cadraba demasiado pegado ao Carmen e iso provocou que a xente no Carmen fose bastante floxo. Non sei se o sabe, se se deron a volta por a hostelería, pois o mellor. Vale. A ver, entón, este ano o problema foi que quedaba moi cerca do Carmen. Pero é que foi exactamente nas mismas fechas nas que se fixo outros anos nos que caeu a segunda fin de semana na mesma fecha. E Non. dígollo porque para como este debate xa surxiu, puxéronse en riba da mesa as datas de todos os anos. Bueno, pois E isto é o que nos fala a exactamente veciñanza. con outros anos nos que caeron como este ano, porque é que si San Pedro acaba o mércores. Sí, a ver, San Pedro acaba o 30, pero foi en mércores, non foi? Que sí. Sí. Martes recolleuse o mércores. Sí. Si se está recollendo o mércores San Pedro, non se pode montar Muros Miromar. Porque non dá, porque os traballadores tamén teñen que descansar e porque a xente tamén ten que descansar. Pois empezaron a montar o día de San Pedro. Vale, solicitamos máis documentación por rexistro, varios contratos e facturas de varios bufets profesionais e tampouco non las fixeron chegar. Pode revisar eso? Esa petición entrou o día 17, pode ser? Sí, entrou nada, verá unha semana. Estaba xa a documentación para asinar ou xa está asinada. E non lle mandamos. Bueno, pues dije, os contratos que pedía Inés de Liceo de Estelos. De Estelos e Hermoso. De que eran os contratos que pedía a alcaldesa? Da abogada. De Da la abogada do Concello. Da abogado do Concello, de que máis? De dúas empresas coas que o Concello non ten nada contratado. Non ten nada contratado. Moi ben. Xa para case terminar, sabemos algo do edificio dos xulgados de Muros? Ou imos... Non, Nada. Non trasladaron nada. E vos tampouco, desde aquí? O último que lle fixemos foi a proposta para que estudiasen de dúas parcelas e non nos deron contestación a esa proposta. Bueno, pois rogámoslle que colla o teléfono e que pregunte a ver que pasou, se é posible. E bueno, non está o compañeiro Damián, pero si
na próxima pode contestar. Queríamos saber cal é a aportación municipal ao trofeo Ría de Muros. Ría de Muros, de fútbol. Pero non sabemos, Estamos bien. eu non sei. Eu tampouco. Bueno, cando a miña que conteste as Preguntaremos yo a Damián e que lle conteste no próximo pleno. próximo pleno, porque a verdade é que eu non Eu non Non sei. sei. Pois nada máis, moitas gracias. Déixeme apuntar. Non sei como é o trofeo Río de Muros. Eu non sei como é o trofeo Río de Muros. Estamos en unha foto. Pois presentaste del outro día. Estás tía Damián nunha foto. Ese é o trofeo Concello de Muros organiza. Bueno, o Concello de Muros, organizou Trofeo a aportación Concello de Muros. municipal é que organiza o Concello. Non organiza o Concello. Como que non organiza o Concello? Pero, a ver, Home, pode ver o cartel, organiza con cada ano organiza unha asociación, unha entidade. Non, organiza o Concello. E cada ano faise nun campo e unha entidade leva a cantina, que Pois, é distinto. que aportación fai o Concello? Sigo facendo a mesma pregunta. Organiza o trofeo, pon pon As instalacións, as copas que son recicladas, que despois volven e despois lévanas. Claro, aí está Claro. bonito, en que a Pois copa pase de moi ganador ben. en ganador. Pois nada, fantástica aportación. Sí. Xa, claro, no Mundial son de ouro. Son as copas grandes, ahora mismo están en despacho. Damián, que é que o trofeo Concello de Muros. Concello de Muros. Concello de É que eu Muros. estaba pensando no trofeo Ría de Muros, e dicía, pues, non, o Concello de Muros, sí. Dixen o mal. No, A aportación dixen o é mal. que organiza o Concello de Muros. Por eso se chama trofeo Concello de Muros. Que veces non me acordo. Que foi o que se quixo retomar con esta iniciativa. Algo, bueno, parecido. Pero este é o trofeo Concello de Sí, Muros, sí. se organiza o Concello. Cada ano faise nun campo distinto, E a aportación, están as instalacións, están as copas, están os medios técnicos. os técnicos, os árbitros, pagades os árbitros, entón. Pois, por exemplo, Por exemplo, non sei, estou preguntando. Moi ben. a ver, é todo É unha pregunta básica, o sea, Pero é como se me pregunta cal é a aportación municipal a San Pedro Das- sábeo perfectamente, non? San Pedro ou as E non o actividades. sabe, non será poñer os cochitos, sabe que hai unha aportación. Pois é o que estou preguntando, Vale, todo o que está sencillamente. pedindo é o que custa. No, a aportación que fai o Concello para para O Concello non aporta nada, o Concello Non aporta organiza nada. todo, o Concello organiza queda claro. o trofeo, organiza o campeonato. Entón, o Concello é organizador. Clarísimo, clarísimo. O Concello faino todo menos as cantinas que levan os clubes. Ben. Señor Lago Álvaro. Moitísimas gracias, señora presidenta. Que quede suficientemente claro que eu non o vou someter a un interrogatorio. É suficientemente claro que eu non a vou interrumpir cando este no uso da palabra. Moitas gracias. Vale. A ver, tiña... Son novata, Eu home. vou acabar moi pronto con todo isto porque non traio nada relacionado cos decretos. Vou acabar moi pronto. Mira, de forma así rápida. No pleno anterior se me está, Juan, está demasiado. Pero é que o volume que teño nos oídos, que se están, digamos, en mi maior, polo menos. É frío. Vuela todo, que fago? Voa todo. Ponlle arriba para que non che voe, pero é que toi calor. Pero, bueno, que se me escoite, me escoito é un pouquiño, nada máis, non me chego. Ora tes frantes. Vamos a ver, preguntaba no pleno anterior sobre o tema dos auxiliares, ahora mismo.
da policía local, que Mm. usted me contesta que teñen que ser tuteladas por un policía local funcionario. Sí, A pregunta é moi sencilla. Ese policía, si se pode saber, se o policía local funcionario, de que concello é? de Carnota. E si cobra por esa labor de tutela. Sí, E cobra. Bien. sí. Ten que Segunda cobrar pregunta. porque pedimoslle a Carnota que nos axude e tutela no Carnota, pero evidentemente o tutor de Carnota pois ten que levar unha gratificación, unha compensación económica. Bien. Volvo a falar dos reparos de intervención nos decretos. Os decretos, cantidad deles, me falan de levantar os reparos de intervención. E me di unha e outra vez, emitido informe de intervención de data, bueno, do xuño que sea, formulando reparos suspensivos da tramitación do expediente por informe de intervención, claro, omisión de requisitos e trámites esenciales, artigo do 216b do Real Decreto tal, de 5 de marzo, contidos nas disposicións na Lei 9 de 2007, non me lembro, contratos, é que me chama moitísima atención. Básicamente, a omisión de requisitos e trámites esenciais, a que se refiere? Pois mire, hai veces que é porque non hai unha falo máis alto, hai veces que é porque non hai unha proposta de gasto previa, porque se fai o gasto sin toda a tramitación administrativa anterior. Isto pasa moitas veces cando son pois cousas de urxencia. Normalmente o que se refire a iso, que os expedientes non están completos. Cando son facturas en proposta de gasto, por exemplo, son eso sempre. Vense referindo a iso, que que non se fai toda a tramitación administrativa que corresponde ao pago de calquer servicio. Continúo. Unha outra vez, na páxina de transparencia do Concello hai 3 grandes apartados que non están abertos. Volvo a repetirlle o porqué, xa me contestou máis dunha vez, que usted non é a encargada de colocar esos datos aí no sitio, pero xa vai con meses ou con algún ano e pico que yo veño pedindo, que son os recoñecementos de compatibilidades, a declaración de bens e actividades dos representantes públicos e a relación de bens inmobles da entidade, que xa usted me dixo que particularmente que estaba a miña disposición, que había unhas claves, etcétera. Rogo expreso novamente de que se complemente esos datos na páxina de transparencia do Concello. Bien, vou aportar unhas fotos, concretamente o estado de San Francisco fai 2 días. Unha tristeza, unha pena ver tirado ao lado dos contenedores, ver un pouco de todo, etcétera. E outro tema importante é o relacionado ca cuberta do que antes se chamaba o Bar San Francisco. Non vexo desde aquí, pódeme... El por non andar Espera, que ya collo aí. cuberta, cando chove, pois está moi rara. Ou facer algo para que deixe de estar rara, para que a xente non tal, ou facer algo para que a xente non poda acceder a esa cuberta. Como se suele decir, por estos mares, que non a teñamos que pagar por boa, que teña un accidente en dependencia, en suelo ou chan municipal, e teñamos que pagala por boa. Bien, me voy, vamos a ver, sí, San Francisco, vamos a ver, aquí fuera, vou correndo, falei dos esellos en tal, Louro, Esteiro e Sebres. Se solicitou permiso á Xunta destes espellos e outros que usted conoce que poden estar pendientes. Pois agora mesmo me digo, memoria, Sandra, sabes se solicitaron? Están pendientes de colocar, vale, entón, claro, entón sí que se solicitaron os permisos, están pendientes de colocarse.
Bien, vamos a ver. Preguntáballe no pleno anterior sobre a proposta no seu momento, estaba a falar a compañeira de concelleira do PP, a estrutura de custos do contrato mixto denominado actuación global e integrada sobre instalacións do alumeado público municipal do Concello de Muros. Parece que, bueno, creo recordar que no pleno anterior dixo que para este pleno que posiblemente podía traer a aprobación dos pliegos de condición, etcétera, etcétera. Bien. A pregunta, ben, supoño que se anda con todo apuro, hai moito que facer, tumba tal. A pregunta concreta que me chama a atención, estas axudas están comprendidas dentro das axudas do IDAE, Instituto para a Diversificación e Aforro de Enerxía? Non. Non. Non, o IDAE o que fai é dar uns préstamos, son préstamos, créditos, financiache a colocación das luminarias ou o que sexa, pero isto non son os préstamos do IDAE. Non me presto. É un sistema diferente. Bien, continúo. En canto a isto do IDAE, préstamo responsable desta 100% a 10 anos. É cero interés. En algún momento igual hai que acudir a isto. Bien, isto para aquí. Me voy a... Sí, vamos falar do que xa explicou da ponte de Baristo. Bien. Nas por partes, sí. Todo lle dá, xa o conoce. Ferrach. Tanto do mesmo. Bien. Xeneu feito para que Tanto do mesmo. Bien. Acabo de facer sobre isto da ponte, a parte das explicacións que vostede dou as dúas partes dos temas, mañán que viernes, home, eu lle pediría unha copia dese informe. Informe para poder situarme un pouco máis. Acaba de dicir, o xa dito no día de onte, me parece, estamos en conversas con outras administracións para poder levar a cabo estas sustitucións. Hai que facer unha sustitución total lastrando as inversións planificadas de maneira significativa. Bien, nos dixo que hai que relatar proxecto e pedir permiso de devolución. Sí. Eu me pregunto, de quen é a ponte? Pois De quen é a mire, ponte? Perdón, alcaldesa. Xa remato. Vale. Perdón, dicir, a información que se ten, sal, que aparezca un convenio que obligue ao Concello a facer aquí ou facer acolá ou tal, salvo. Puente peatonal, Ponte de Baristo, conocemos, une o Porto e o Paseo Marítimo do Esteiro, zona de playa, ben. Sugestión, mantenimiento e titularidade dependen principalmente de dúas administracións autonómicas. Portos de Galicia, dependente da Consellería do Mar, etcétera, e o Servicio Provincial de Costas, dependente da Dirección Xeral de Costas, etcétera. E usted prácticamente se tira á piscina, temos que pedir permiso de demolición, temos que pedir tal, cando, digamos que ten dous agentes administrativos inmediatos que están por encima, entende? Están por encima do que o Concello poda ordenar acerca da ponte. Que hai que pechar? Pois hai que pechala, ten que facer o Concello. O Concello. Pero, no que é a parte que hai que pedir demolición, hai que mirar acontecer, incluso usted chega a manifestar que hai que facer, estamos en conversa tal, pero en realidade é que resulta un atranco importante no programa de goberno. Son varias as zonas nas que contamos con mantenimento e hai que facer unha sustitución total lastrando as inversións públicas, etcétera. Pero, explíqueme de alguma maneira, non son responsables tanto un como outro. Ten que facerse cargo o Concello
Mire, demolición, unha cousa e outra. Ter que asumir o coste. mire, esa publicación que vostede, xa que foi o meu Facebook hoxe, esa publicación que vostede comenta sobre o que puxen eu onte, ao compartir a publicación facía referencia tanto á Ponte de Baristo como á Ponte de Louro. Bueno, a Pasarela de Louro, perdón. Sobre a Pasarela de Louro, xa que, porque digo, fálolle porque esa publicación fai referencia ás dúas cousas. Sobre a Pasarela de Louro, nos primeiro que fixemos foi dicir isto é de costas, vamos yo mandar a costas. De feito, houbo reclamacións patrimoniais que nos lle mandamos a costas e costas debeunas de asumir. Non nos protestaron, non sabemos que foi o que contestaron. Pero un día facendo limpeza no despacho, atopeime con unha acta que non estaba no expediente no que debía estar, que era acta de entrega, un papel de rexistro, que estaba un papel que era acta de entrega de toda a pasarela de Louro, donde dicía que era responsabilidade do Concello. Ali quedara nun feixe de papeles, non sei se da anterior da alcaldesa ou da anterior, pero ali estaba o papel, non estaba no expediente no que debía estar. De feito, nós estábamos convencidísimos de que era Costas que non tiña que facer. Ben, eu digo que estamos en conversas con outras administracións, porque dende o primeiro momento eu chamei a demarcación de Costas para ver como había que facer. Solicitamos dende o Concello o seu arranxo e a contestación de Costas foi en base á acta de entrega de tal data, esta pasarela é responsabilidade do Concello. Entón, a pasarela, en diferencia a de Louro, a pasarela é responsabilidade do Concello. Digo a verdade, en canto surxiu isto, a min a responsabilidade pídeme pechala. Porque pasa unha cousa, a xente ao final non se para en dicir se é responsabilidade de Costas, da Xunta, si de que. A administración máis cercana ao Concello. Dicía un alcalde que eso non é de mi incumbencia, pero me incumbe, porque ao final aquí, sexa dunha administración ou doutra, caennos todas. Entón, sabe o que ocorre si Costas retira a ponte e non a repón? Que as culpas levo a seu, por moito que non sexa a miña responsabilidade. Entón, eu teño a responsabilidade de pechalo para que non caia ninguén, porque ademais, bueno, no noso término municipal non podemos permitir que ocorra isto, pero é que ademais, bueno, sabemos que as dilixencias non sempre son as mellores. De todas formas, como ese papel en concreto nós non o tiñamos, pídolle, como xa lle fixen outras veces, se non lo pode facer chegar, que revisaremos o expediente, porque asegúrolle que si pode, bueno, buscaremos o expediente, porque aquí bucear no arquivo hai veces que é toda unha odisea, aparecen papeles por todos lados. Había a mala costumbre de pedir documentación e non devolvela ao arquivo. Entón, así están as cousas. Eu pídolle que se nos pode dar copia desa folla, porque asegúrolle que si é responsabilidade de Costas. Teñen malí mañá o mellor non me dá na volta, pero pasado petando. Pois pasado sábado. Pois se hai que ir en sábado, vais en sábado. Non, eu, por desgracia, traballo de domingo a domingo. Bueno, a ver, Pero terémolo en conta, continúo. señora Gualba. Este papel o que non acabo de ler non ten nada que ver con ningún papel do Concello. Nada, nada. Collo o ordenador, pregunto ao Google, a ver, que é a Ponte de Baristo? Pipín, é o que me escribe. Pero non dixen en un momento que fora do Concello. Non teño problema ningún. Problema ningún de ningún tipo. Pois entón, se é de Eu lle Google, rogo, tamén o e buscamos. son eu quen lle roga concretamente o plantexado sobre a Ponte de Baristo que se busque convenios se o hai, ou entregas se hai, para confirmar se é responsabilidade de reposición, unha cousa ou outra, corresponde ao Concello
ou corresponde a Portos de Galicia o Servicio Provincial de Costa. De todas, o Concello ten que facer o posible por sacarse este, podolle chamar marrón, sacar este marrón económico de encima. Vamos, estamos falando de palabras moi, pero moi maiores. Con todo, por encima de todo, a seguridade de propios e alleos que se poda amañar o máis pronto posible. Continúo. Falamos de idade, falamos de tal. Bien, vamos a ver. Temos un problema pequeno. Falamos do punto limpio. Voulle facer un rogo concretamente. Eu lle paso a foto, e lle paso unha para non andar levantando, se vai lle dou as pistas en concreto todas. Vale. 9, 10. Punto limpio, e falamos concretamente de un servicio que prácticamente lle costa ao Concello uns 40.000 euros. Para ahora. Está chamada para ahora ou... Para facer unha pregunta, sí. Para facer unha pregunta. Vale, chamada varias. Que lle costa ao Concello cerca, casi, os 40.000 euros. Resulta unha auténtica tristeza ver esas fotos, como está a oficina, como está o exterior, ou xa en outra ocasión trouxen fotos do exterior. Por aquí se me dixo que ali entraban a roubar a chatarra de unha maneira ou de outra. Bien, entren ou non entren a roubar, esas oficinas teñen que estar en condicións. E tal vez habría que pensar en mirar o convenio que se ten firmado ca empresa sin ánimo de lucro que xestiona o polígono e que o Concello lle paga os euros correspondentes. Non é sin ánimo de lucro, é unha empresa. É unha empresa. É unha empresa. Eu non vou dicir o nome, non teño que... Sí, pero non é sin ánimo de lucro. Non é así. É unha empresa totalmente, é unha empresa totalmente viable, válida, sí que ten unhas condicións especiais, pero é unha empresa. Calquer persoa pode contratar, calquer persoa que necesite dos traballos que dá esa empresa, claro, pode contratar con ela. E máis, todos deberíamos contratar con empresas dese estilo. Bien, ver en que condicións se ten contratado e ver se ten que ahora mismo parece ser solamente se está a mediodía, 2 días pola semana, ou en que condicións, porque eso está en un estado lamentable. Esas partes aí están en un estado lamentable. Bien. Vale, contéstolle. Mire, agora mesmo temos concedida unha subvención para melloras de puntos limpos, donde se contempla, ademais é unha subvención ao 100%, donde se contempla a mellora de varias áreas deste punto limpo, entre elas a caseta, os contedores e demais. Agora mesmo o contrato eu creo que está vencido, pero hai que preparar nova licitación, é un contrato que xa que agora mesmo está en precario, sigue vixente porque é un servicio, pero está en precario. A xestión, é certo que aí atrás tiveron varios meses nos que eu tiven que chamar a empresa para que viñeran a retirar os enseres, porque tiveron un problema co camión que ven aquí a retirarlle os contenedores e non os retiraban. Por sorte, hai bons profesionales nesta empresa que teñen a Muros en moi boa consideración e que enseguida son eles os primeiros que nos informan. Pero agora mesmo dígolle que hai concedida unha subvención que estamos en fase xa se nos dou, estáse facendo toda a redacción da memoria e demais para poder levala a cabo canto antes, xa que non se pode. A nosa idea era cambiar o punto limpo de sitio, pero a parcela na que nos considerábamos que era a mellor non cumple requisitos medioambientais, entón houbo que desbotar totalmente esa idea. O sitio no que está situado o punto limpo
non é bo polo alonxado que está da poboación e porque a vixilancia nel é moi difícil, pero é o sitio que temos. Agora mesmo, por desgracia, é o único sitio no que podemos contemplar a creación do punto limpo. Pensouse no polígono, pero medioambientalmente non podemos. Continúo. Continúo. Sí. Vamos a ver, sobre xa preguntado, se pregunta novamente execución da sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia sobre o pago da cantidade ordenada polo Tribunal. Fin, o pago? Non está executada a sentencia, hai que executala canto antes, porque se tardamos máis, ademais, haberá petición de execución, haberá xuros. Hai que executala canto antes. Bueno, para maiores. Continúo, ten aí unha foto da Fonte do Castiñeiro en Muros, está en peor estado que estaba, aí apareceron unhas pintadas de un tipo e de outro xunto ca pedra, esa pedra está movida que hai que poñela no sitio. Fágolle o rogo de que se actúe o máis pronto que se poda para poñer eso en orden. É unha zona, barrio do Carmen, moi visitado. Fálolle da Fonte da Pontella de Esteiro, xa conocido, construído no ano de 1911, destaca por ser un gran diseño de granito, pía octogonal, diseño en pedra, detalles, varios caños de agua acompañados de barra, autoría popular, popularmente por unha persona canteiro que lle chamaban o Neto, construída no ano 1911, considerada unha das fontes máis singulares de Esteiro. Polo medio, bueno, non sei, me din que o Concello, pois, medianamente, adquireu o compromiso de limpiala ou de aportarlle uns tubos para que a agua viñera por uns tubos reglamentarios ao sitio, etcétera, etcétera. Pago ese rogo expreso de que se actúe nesa fonte que é parte de ser un monumento, unha fonte moi singular, está en Esteiro, na zona do Maio, que é nun entorno moi, pero moi bonito. Continúo. En plenos anteriores, vamos a ver, hai cantidad de veciños, normal e prudente, que están recibindo as altas no censo do Servicio de Recollida de Listo. No seu momento, fai meses, pedín que se me aportara un dato, que era, a estas alturas, os dos caras como quen di feito, a parroquia nada máis, o número de algo. Parroquia de Serra, parroquia moi, nin nombres, nin nada de nada. Simplemente os datos das altas que o pedín xa no seu momento. Bien. Mire, teremos que dar unha vez remate o plazo de alegacións, porque estánse presentando alegacións, entendo que o quere unha vez remate o plazo de alegacións. Me dá igual, as número de papeles que saliron, que me dá igual se hai alegacións, pero non van ser 1000 e pico de alegacións, etcétera, etcétera. Non ten aquel. De feito, a maior parte da xente que está recibindo as altas e que se chega a preguntar non pon tampouco, o único que nos preguntan é como pode facer para domicilialo. Bien, vamos a ver, me preguntan, eu pregunto. Uso da iglesia de San José. Parece ser que fai unha semana ou semana e media ou nada, porque o tempo que fora Capela. Capela. Foi usada para unha celebración de un enlace civil, simple e llanamente. Calquer veciño pode solicitarlle ao Concello que se quer casar aí, enlazar ou que sea, pode usar. Sí, calquer veciño lle pode pedir, é máis, eu a todas as persoas que veñen e din que se queren casar no Concello, rógolles coa capela de San Xosé. Entón, calquer persoa que quira virse casar, pódese casar ali, sin problema ningún. Vou acabando que isto non dura. Acerca do certificado, rógolle, novamente, acerca do certificado
de renta do ano 23 e 24 que sigo sin recibir. Sigo sin recibir. Ano 23 e ano 24, certificado de rentas do que me pagou o Concello en esos anos por as miñas asistencias a plenos e comisións. Eu creo que isto vostede pideuno por escrito tamén, verdad? Pedino por escrito tamén. Se me aportou o ano 2025, Pero quero 23 e 24. 23 e 24, para saber se estou en pecado ou non co facente. Bueno. Bien. Volvolle recordar acerca das asignacións do mes de non sei que non se me pagou, que non se pagar, bueno, se pagou de menos. E ao mesmo tempo que sigo sin cobrar o ano 2023. O medio ano, por lo menos, Señor Laval, desde o mes de xullo non. 7 de xullo e non sei que de xullo, que sigo sin cobrar. Alguén me dixo nada, que xa arreglaba, me tumba tal, pero sigo esperando. Bien. señor Lago Álvaro, voulle pedir que ademais de darmo a min, que o presente por escrito, vale? Pedino por escrito, Este xa pideu tamén por escrito. Sí. Vale. Mando o certificado de tal, non No, digo o iso. certificado de presentación. Ademais estivemos falando onte ou antonte que había que facer dunha vez o rechazo pago, pero non se fixo. Xa, claro. Vou preguntar sobre as duchas, do reglamento do mercado sigue en stand-by, da praza de Abasto está en todo o mismo, do camping da Bouga xa se contestou, e a relación de postos de traballo xa se contestou. A última pregunta, acerca da auditoría do Consello de Contas, hubo algún tipo de contestación? Chegou un documento e eu creo lembrar. Mire, non lle vou a contestar, vou deixar para o mes seguinte, porque non quero meter a pata. Para o mes seguinte. Vou deixar para o mes seguinte porque non quero meter a pata. Pola miña parte, rematei, alcaldesa. Moitísimas gracias. Creo que non é eso. Ben, pois, se non hai máis rogos e preguntas, damos por levantada a sesión. Boa noite a todas. Gracias.